Uxía, pomos a José Font. Boas tardes, benvidos e benvidas a Día a Día. Neste caso, un programa moi especial. Boas tardes, Chimo. Hola, que tal, Betty? Boas tardes, Andrea. Boas tardes. Neste caso, boas tardes tamén a todos aqueles que nos acompañades hoxe aquí no Teatro Municipal de Tui. E tamén a todas as persoas que nos sintonizan a través da 107.4 ou por internet. Parece que foi onte cando a Radio Municipal de Tui comezou a súa andaina aló polo ano 1993, pero xa teñen pasado case 32 anos. Este programa tan especial que hoxe imos compartir con todos vostedes ten por obxectivo recoñecer o traballo e tamén agradecer o grande labor de máis de 30 anos á fronte da Radio Municipal de Tui de José Font. Sí, como todos vostedes saben, xubilase. Bueno, máis ben xa está xubilado. O pasado luns conducía o seu último programa Día a Día. E hoxe, dende aquí, queremos compartir con el un novo programa. Sí, queremos que vai a ser unha tarde chea de sorpresas, ademais de mensaxes. E como poden comprobar, algo máis no escenario tamén vai a estar presente, a música. Sí, bueno, pero faltanos algo moi importante. É o momento de dar paso ao gran protagonista desta noite, con todos vostedes, José Font. Si non facemos nada, Nos, ademais, é que levamos, sobre todo a primeira pregunta, levamos tanto tempo preparando a José. Sí. Levamos Atento. toda a semana, dende o luns que acabamos o primeiro especial Día a Día, levamos toda a semana pensando como empezar, porque vamos a facerlle unha entrevista, o que toca, e levamos toda a semana pensando nesta pregunta. Eu levo toda a semana pensando no que iba a desaliar aquí. Sabes que aliamos. Sí. Sí, bueno. Quen empeza Isto con... é todo público pagado. Ben pagado, ademais. Estou nervioso. Eu cando estou nervioso fago chistes malos e digo tacos. O sea, Non te tíos estamos. Nada pode sair mal. Logo che pasamos a factura de bocadillos de mortadela que están convidados. Vale. Pero sí, a pregunta na que levamos argallando toda a semana José, que? Pregunta total. Claro. Sí, a ¿Qué? pregunta total. José, ¿Qué? Pois abrumado. Abrumado. Creo que foi a palabra que máis repetiu esta semana. Sí. Sí. Hoxe me entrevistaban e decía que isto foi como un bofetón de cariño, ¿no? Teño síndrome del impostor, que se dice, ¿no? Creo non merecer nada disto. E a máis o digo en serio, non é unha postura. Teño síndrome de todo, hasta abstinencia pola radio, o sea, teño de todo. Fuches capaz de pôr a radio esta semana, de sintonizarnos. A ratiños. Pero outro día estuve ali e tuve que marchar, porque se quedo aquí entro no programa. Avisounos que tiña que marchar, sí. Sí, é certo. E estes primeiros días así de xubilado, que tal? Arrobalizas? Arrobalizas tranquilas de momento, que ainda non sei pescar, viven en paz. A buca a valla movo eu. Pero, xa che chegou a valla. Sí, collo É a que xa valla tiña para pedida hai onde- moitos días xa. Moi ben, a verdade é que moi ben. Se vive moi ben de xubilado, hai moito por aquí. Que o vexo. Se vive moi ben de xubilado e, bueno, non sei, unha vida completamente distinta. O que pasa é que isto de deixar a radio non é fácil.
Non é fácil. Imaginámoslo. Sí, sí, sí. É Que son 30 anos. Xa veredes cando vos toque, que non é fácil. Non nos queda moito. Ainda queda. Sí. 30 anos de radio. Como definirías estes anos? Pois, para min, todo, a miña vida, pero, sobre todo, o que máis me chama a atención é o rápido que pasaron, o bonito que foi, como con todo na vida, momentos bons e momentos malos, por suposto, foron para min anos fantásticos, maravillosos, pero eso, pasaron moi rápido e moi bonitos. Podemos baixarte un pouco os cascos, Si isto queres como que... na radio. Teño eu o control. Javier, Sí. baixamos Non, cascos. aquí, Andrea. Frase esa, Javier, baixamos cascos. Tiña que ser. Claro, un poquinho máis. Sabes que eu son sí. Son un repunante. R/R. Con os cascos recoñezo que son un repunante. Repunantiño. Non lle podíamos deixar probar o son antes, porque el único que sabía que tiña que estar aquí a 7:30. Sí, non me dixeron nada máis. Nada máis. Bueno, ahora que podo falar, non se pode baixar a luz para que non nos oixa, non? Ahora que podo falar... A nosa ou a deles? A deles. A deles. Así parece que estou facendo radio porque non os vexo. Gracias a todos, Gracias por estar aquí. Estaba en casa, sabes as pelotas esas rebotonas? Estaba na casa así. O sea, ou chega ahora ou pasa algo. Pobre Irene, gracias Irene. Estabas así tamén o luns cando foi ese último programa Día a Día en directo, na hora habitual. E tamén nese programa falábamos deses 30 anos, máis de 30 anos, e sobre todo do sentimento de orgullo. E de que te sintes máis orgulloso de toda esta trayectoria? Do equipo, por suposto, moi orgulloso de toda a xente que pasou por aquí e agora está noutros medios de comunicación, que para min é un dos grandes valores da radio, de facer unha radio en galego, agora máis que nunca, e moi orgulloso ademais de que chegue este momento, e teño haters tamén, porque os hai, hai odiadores profesionais, pero despois de 30 anos ser unha persona de concordia, que eu creo que é o que falta. Ter conseguido que, bueno, te pode gustar máis ou menos o que fago, pero que as mensaxes que me teñen chegado, bueno, pois, polo menos conseguín nestes tempos tan difíciles, no que todo é branco ou negro, donde a confrontación está a orde do día, donde o rival non se lle dá nin agua e non hai unha palabra para o rival, na política, en todo, nas redes, pois que de repente alguén te diga que eres unha persoa que conseguiu, bueno, pois contactar con ela e ser unha persona afable e cercana, bueno, pois diso síntome moi orgulloso tamén. Bueno, 30 anos de radio dan para moito. Bueno, se che parece, vamos contando ao longo do programa, porque non vamos a contar todo agora. No, pero me deixas a facer unha pregunta. Ti que eres un tiquismiquis de toda a técnica, todas as montaxes. Que tampouco é así, teño moi mala prensa. Notas algo que chirríe nesta montaxe? Todo iso que hai aí. Algo máis perto de ti? Non sei. As cámaras todas. Máis perto de ti? Mais aínda. O cable blanco. Pero como se pode poñer un micro con cable blanco? Que malas personas. Saben que cada vez que... non? Sí. Pero mira como tardaches en darte conta. No, dime conta desde o principio, pero non quixen decir nada. Cheguei aquí e dixen, pero quen pondría este cable blanco aquí? Quen sería? Quen sería? Pois sí. En fin, porque sempre a miña manía que non se deben usar cables blancos, ¿no? Que ten que ser negros. Bueno, pois este... O xesto de Javier Pero foi... temos que decir que é un cable especial para José Font, preparado, soldado e colocado especialmente para este programa. O sea que... Ollo. Ahora xa me empeza a preocupar. Aparte de non gustarme o blanco, xa me empeza a preocupar. No, pero con todo cariño. Temos que decir que tamén o fixeron con todo o cariño. Bueno. Falamos dos inicios. Hai 30 anos. Tío, decías, como pasou o tempo. Esta semana preguntábamos precisamente como naceu este proxecto. Pero
hai 3 persoas que estiveron neses inicios precisamente temos a súa testemunha. En primeiro lugar, Miguel Capón, que foi o alcalde o que ti lle fuches a presentar o proxecto de facer unha radio en Tui. Un irresponsable. Sí, temos tamén para ti unha mensaxe de Marga Ledo, a monitora do curso onde se formaron Onde está Marga? Os primeiros profesionais desta emisora. En Ucraína. Está lonxe. Ucraína. Está lonxe, sí. Marga traballa na Cruz Vermella e é responsable agora mismo da Cruz Vermella en Ucrania. O sea, e foi Casi nada. Casi nada. Pero esta semana tamén falabas na radio de Manolo Martínez, dos vos consellos que che deu naqueles inicios. Me atopei na rúa outro día con él. E agora toparás outra vez con el, xa verás. El mesmo presentaba... Cabrito non me dixo nada. Como que non cho podía decir. Todo é sorpresa. Oye, El mesmo que a xente garda moi ben os segredos, Sí. Sí. Non Tanta conseguín xente. Mira que fun preguntando a todo o mundo cosas, nadie non conseguín saber absolutamente nada. Iso tamén hai que valoralo, non? E falábamos dele que el mesmo presentaba na televisión de Tui o guieiro cultural. E, bueno, eses 3 mensaxes os temos, e se che parece, os vemos. Miguel Capón, Marga Ledo e Manolo Martín. Pois, José chegou ao Concello e non había cita previa daquela, o sea que chegou ali, preguntou se podía entrar e tal, e empezamos a falar, empezou a contar que tiña un proxecto de facer unha radio, se era posible, pois, municipal e tal, e contou. A mí me pareceu estupenda o plantexamento, e dice, bueno, vamos a mirar a ver o que hai que facer un pequeno presuposto, que pode costar iso, como se pode facer e tal, porque o Concello daquela non tiña un can, o que tiña era deudas, desde logo. Bueno, o certo foi que a mí que viñera a verme pola razón que te acabo de contar, de que o pai de José e meu pai eran amigos, porque os dous eran cataláns, e 2 cataláns en Tui era moito, xa como o corpo daquela. E aparte eu conocía tamén a nai, a señora Emilia e todas as historias. E me pareceu unha forma en que me expuso con esa, chamémoslle, discreción ou humildade que ten ele, que sigue mantendo de sempre, de saber estar, digamos, no centro xusto de todas as historias. E bueno, e empezamos a barallar con ele. E a partir de aí, pois, empezaron a ver como financiábamos e tal, surdiu a cuestión dos cursos de formación para financiar, porque a idea tamén era, en certo modo, unha vez xa habían entrado en funcionamento tamén o grupo de radioaficionados de Tui, que presidía Toñito Cordo daquela, e tal, e empezaron a facer cousas, o montaxe dunha antena. Foi moi positivo toda aquella primeira época. José tuvo la gran habilidad de conjuntar un buen equipo y al mismo tiempo interesar a gente, porque esto podía ser un poco escuela de medios de comunicación. Y bueno, pues fue algo muy entrañable. No tuvo el apoyo de la leal oposición, políticamente fue complicado. Fue complicado porque incluso dentro del propio grupo nuestro había voces disonantes con el tema de la radio, y era un poco lo que decía ayer, de que si iba a ser un chiringuito como montaba el alcalde. Y lo cierto que algo de razón tenía, porque yo estuve en un programa los lunes, en donde el programa era para recibir lo que la gente de Tui quería decir y tal. Con tanta suerte que la mitad de las veces me ponían a parir, pero bueno, era lo que había, y tiene mucho mérito porque con los medios que había, todos vosotros tenéis un mérito tremendo, porque haber llegado a los niveles de audiencia en donde estáis, la profesionalidad con que lo hacéis, la independencia con que lo hacéis, etcétera, etcétera, pues ahí estáis y ahí vais a seguir. Hola, José. Increíble oír que te jubilas después de más de 3 décadas al frente de Radio Tui. La verdad es que todavía me cuesta creer que han pasado ya más de 30 años desde que empezó esa aventura. En mi cabeza parece que hubiese sido antes de ayer. Pues enhorabuena por la jubilación y enhorabuena por haber mantenido tu entusiasmo, pasión y dedicación durante todo este tiempo. La verdad es que
Imagino que no solo eres parte de la vida de muchas personas, sino también parte de la historia de Tui y de la comarca. Al haber estado ahí durante décadas al pie del cañón, acompañando a un montón de gente en momentos de celebración, de alegría, de tristeza, de incertidumbre, de inspiración, y siempre promoviendo el diálogo y la diversidad, que son tan importantes en estos tiempos. Y por supuesto con tu chispa de humor y de retranca. Pues espero que seas muy, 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 muy feliz y que disfrutes de esta nueva etapa, y no tengo la menor duda de que seguirás dando mucha caña. Así que un besazo y hasta pronto. Que unha persona que a conozo desde a súa infancia e a miña xuventude. Fomos veciños de establecimentos. Meu pai tiña unha peluquería, o pai del, pues, un establecimento dedicado a electricidade, televisións, venta de televisións, en fin, de electrodomésticos e tal. Por lo tanto, o coñezo desde a súa máis tenra infancia. E a partir de aí, e precisamente por esta relación de vecindad, sempre hubo unha boa, valga a redundancia, unha boa relación entre el e como a súa familia e nós, non? Logo, máis tarde, empezou a destacar en actividades relacionadas ao mundo da imaxen e da radio, e co tempo que en Tui se consigue no seu momento, sendo alcalde Miguel Capón, se consigue poñer en marcha a radio municipal e a televisión. El se ocupa disso e en aquel momento comeza unha labor moi importante, que trascende a aquel momento que parecía, senón que chega hasta ahora, e creo que gracias á labor importante que fixo Radio Tui e el como responsable da misma, evidentemente, non só como director, como que levar un programa, sino que ademais é o director da radio, e polo tanto creo que hai unha labor moi importante que nos fixo coñecer os diversos problemas ou non problemas, ou éxitos que ocurrían na sociedade do Baixo Miño. Creo que ca capacidade, cas inquietudes, toda esa vinculación, digamos, ao mundo da comunicación e da cultura a través dos medios de comunicación, neste caso a radio, creo que el seguro que vai a ter un montón de circunstancias favorables como para que non se aburra. Eu creo que de que unha xubilación non é, digamos, un certificado de inutilidade, o que máis ben é un premio e un certificado para que podas facer o que che gusta. E el é unha persona ca formación suficiente como para non aburrirse. Seguro que non se vai aburrir. Senón, que se veña a miña casa, meto na biblioteca e que se rompa ali a cabeza con chibres aquel. Pero seguro que José non se vai aburrir. Incluso, non sei, pero claro, ten que deixar a dirección desto porque se jubila, pero non sei, pode facer un programa, é que o vexo tan capacitado que a mí non que me gusta creer que de repente dice, e agora non fago nada. Non o creo, non sei o que vai a ser, pero o que sí estou seguro que non se vai a aburrir. Non se vai a aburrir, seguro que non. E eu desexo que sexa así, que non se aburra, e que de vez en cando que faja algo tamén aquí, non? Non vou dicir que veña a coller a escoba e barrer, pero pode facer un programiña, vamos, non? Pero, bueno, eso é cousa dela. Vai a ter máis tempo para dedicarlle a súa familia vai tamén a disfrutar máis del, que iso tamén é parte da nosa vida, non só é o traballo, sino que tamén, digamos, a familia, e a veces, por necesidades do traballo, a todos e todas nos pasa que non estamos todo o tempo que nos gustaría estar xuntos. Ahora vai a disfrutar diso, pero seguro que vai poder facer o que sempre iu facendo, inda que sea a un nivel máis relaxado e máis deso. Isto seguro que sí. E desexo que sexa así.
Non sei se deixarte un folio para que vayas anotando propostas. Se contara todas que recibiu, Sí, no sé. nada máis decir, todo o mundo dixo que, oye, ahora que te vas a xubilar podrías botar unha man aquí, oye, ahora que te vas a xubilar podrías axudarnos a... Bueno, de momento vou a xubilar. Despois xa veremos. As únicas que teñen que estar preocupadas son as robalizas. E as obras. As obras. Queremos dar fedo das robalizas, eh? Sí. Bueno, Se a pesca eu vou ir partífera, pescar. Eu vou ir pescar. Se así pesco, esa Bueno, cousa se pero- Da que sea unha molladura, Aí está. e pesca algo. Bueno, que nada, moitas gracias, son palabras, é o que digo, o sea, que te digan estas cousas, en fin, Marga, sigue falando igual de lento. E de baixiño. Marga é unha crack. Moi sí, ben. sí. A Marga, a ver se a conseguimos entrevistar algún día na radio. Sí, sería súper interesante. A mí Claro. que sempre, a veces pregunto, onde estará Marga? Donde haxa unha guerra, Claro. un terremoto, unha desgracia, unha catástrofe, ali está ela. Primeira liña de acción Primeira liña de sempre. acción, sí, sí. Bueno, Marga, que para aqueles que non a coñezan, o decíamos na presentación, foi a profesora daquel primeiro curso de radio nos que nos formamos moitos dos que despois formamos parte desta radio e que continuaron moitos outros pois a súa carreira profesional tamén nos medios. Marga Ledo, que é de Tui, de Areas. Das Bornetas, de Areas. Das Bornetas. Xa suspendeche en xeografía. Xa está liada. Tiña que ser. Bueno, nesta década ti lle presentaches o proxecto a Miguel Capón, cando Miguel Capón era alcalde, en momento que lle presentas ese proxecto, pero claro, en 30 anos foron un total de 5 alcaldes os que tivemos como radio municipal. Vamos a meternos en líos, ou que? Están presentes, ¿eh? Entonces no. Entonces nos metemos en líos. Bueno, pero sí que nos gustaría convidar a acompañarnos aquí no escenario actual alcalde Enrique Cabaleiro, que está connosco, bueno, a compartir uns minutiños connosco, alcalde, se nos acompaña. Temos aquí o micro preparado. Grazas, alcalde, por acompañarnos, bueno, por compartir connosco tamén este programa de radio. O Lunxa nos acompañaba tamén no programa Día a Día, e, bueno, un programa no que, dende a Radio Municipal de Tui, queríamos un todo, recoñecer pois todos estes 30 anos de Radio de José, e lle queríamos tamén a vostede, como máxima autoridade local, pois dar a oportunidade tamén de participar neste programa. Pois gracias por brindarme a oportunidade de participar no mesmo que obviamente pois me fai moitísima ilusión, como lle fai moitísima ilusión e enche de satisfacción a todos e a todas as veciñas e persoas da comarca que hoxe se deron aquí cita para asistir a esta homenaxe a José Fon, merecidísima homenaxe, porque sin ningún xeno de dúbidas eu creo que é de un valor extraordinario que unha radio pública de carácter local e, polo tanto, tamén con escasos recursos financeiros fose quen de liderar a audiencia de toda, non só na comarca do Baixo Miño, sino na comarca da Lauriña, na comarca do Paradanta, unha gran parte tamén do norte de Portugal. Repito que con escasos medios e dende ese punto de vista de carácter público fose quen de alcanzar este éxito se debe sin ningún xénero de dúbidas a quen exerceu a dirección durante estes anos, a José Fon, ao conxunto de profesionais que o acompañastedes e tamén a aqueles, dende o punto de vista que nos toca, dende o punto de vista da responsabilidade pública, daquel alcalde que tivo o acerto e a valentía de apostar por esta empresa. Me decía outro exalcalde que había sido moi valiente toda vez que naquele momento a situación financiera do Concello pois era unha situación moi complicada, que non todos estaban de acordo en que esta podía ser unha boa idea. A pesares deso, pois bueno, cando se ten o convencemento de apostar por algo público, eu creo que as cousas funcionan. Polo tanto, pois tamén pois hubo un apoio político a esta radio. Creo que tamén hubo un respeto, eu creo que é exemplar o seu funcionamento. Eu creo que
políticos somos moi propensos a utilizar os medios de comunicación porque obviamente xeneran opinión e posicionan ao conxunto da ciudadanía, pero eu creo que, e podo falar en nome meu e de todos os que me precederon, tivemos pois esa responsabilidade de manter esa equidistancia coa labor profesional de comunicación e creo que todo ese conglomerado foi o que propiciou de que hoxe a Radio Municipal de Tui sexa un referente da información, repito, en todo ese territorio. Gracias, alcalde. Teño que decir, hoxe me preguntaban tamén noutra entrevista, e hai chamadas telefónicas? Claro que hai chamadas telefónicas, pero eu me sentín, e non o digo aquí, o digo en calquer sitio, nunca me sentí impresionado por ningún dos alcaldes, nunca. Evidentemente tivemos as nosas diferencias e con un subo máis, conectei máis que con outros, pero chapó, é dicir, non tuve problemas con ningún alcalde, serios, pequenos problemas. A radio, ademais, que en períodos políticos importantes como son as eleccións, tamén xogou un papel importante, porque creo que despois igual vemos por aí unha imaxe do primeiro especial que fixemos eleccións no ano 1995. A pedales. A pedales, sí, vamos a pedales, tal cual. Sí, sí. Con unha montaxe impresionante e, bueno, tamén esa cobertura entendo que para todos os representantes políticos nestes anos que internet xa facilita moito máis a comunicación e coñecer os resultados, aqueles primeiros anos tamén eran moi importantes e, ademais, bueno, todos eses debates que imos organizando. Sin ninguna dúbida, a radio foi un instrumento, repito, totalmente neutral e moi profesional a hora de transmitir información política, a hora tamén de implicarse pois no traballo diario, no traballo que facemos diariamente. Tamén nas eleccións xogou un papel importante a cobertura dos días electorais. Eu creo que tamén foron moi importantes e un grande acerto os debates previos ás eleccións, que eu creo que ademais teñen un seguimento importante e que ademais somos plenamente conscientes deso. Eu creo que tamén nese campo pois a radio fixo realmente un traballo extraordinario. Vivimos épocas complicadas en algún momento, porque, bueno, Tui tampouco foi un paraíso, políticamente hubo momentos moi difíciles, mocións de censura, e aí, bueno, pois hai que manter a cabeza moi fría e intentar ser o máis neutral posible. Nunca ser neutral de todo, porque evidentemente cando un dá unha noticia, simplemente cando a redacta, xa así, estás dando opinión en a que non queiras, non? Pero, bueno, repito, eu estou moi agradecido. Teño compañeiros de outros medios que o pasaron mal, moi mal, cos alcaldes que lle tocou. Vi aquí eu, iso a mí non me ocurriu, e vamos, non sei quen está aquí, pero a todos eles lles agradezo a valentía de facer a radio, de mantela e o respeto que sempre tiveron por ela. Alcalde, non sei se quere engadir algo máis. Si, bueno, eu reitero un pouco a reflexión que xa facía outro día en antena, no senso de que nos tempos que nos toca vivir, que son especialmente complexos, moi difíciles para o ámbito público, hai que recoñecerlo, e eu creo que a Radio Municipal de Tui é un claro exemplo de que cando hai unha proposta política, cando hai un respaldo político a un servicio público, e ese servicio público ten ao fronte a traballadores públicos que están implicados, está claro que os servicios públicos funcionan incluso moito mellor que os servicios privados, cun menor coste, cunha maior eficiencia, e, polo tanto, eu creo que esa é unha das grandes reflexións que hoxe deberíamos salir con elas de aquí, o senso de que debemos apostar sempre polos servicios públicos, debemos apoialos, porque o público, ao final, é o que nos fan a todos, independientemente da nosa capacidade económica ou financiera, nos fan a todos iguais, nos dan oportunidades a todos, e eu creo que, repito, o funcionamento desta radio municipal é un claro exemplo do que significa apostar polo público e convertir o público en algo moi eficiente ao servicio de todos e de todas. Alcalde, moitas grazas. O convidamos a que siga disfrutando do programa porque aínda nos queda moito por diante.
Alcalde. Enrique. Como non é o estudio habitual de radio, pasan estas cousas. Claro. Non estamos no noso medio natural. Bueno, temos máis mensaxes para ti. Veña, de momento aguantamos. Sí, bueno, vai ben a cousa, non? Te vai avisando. Sí. Ou vas a disfrutar, ou estás disfrutando, Moito, espero. estou disfrutando moito. Bueno, pois diso se trataba. De momento. Va a seguir, dalle de momento. Confía en nos, E dalle. Ese é o problema, que confío en vos. Bueno, a primeira mensaxe deste novo bloque chega de quen foi a primeira presentadora da Radiotelevisión Municipal de Tui. Naqueles inicios, no ano 1993, Neve Rodríguez, que estivo logo na Televisión de Galicia, en Televisión Española, bueno, e a súa carreira profesional seguiu e segue en moi diversos ámbitos. Tamén dende o principio, alá polo 97-98, estivo facendo un programa os sábados pola mañán na radio, pasando o plumeiro, e tamén presentando na TVT. Falamos de Ana Pérez, que continuou a súa carreira profesional na televisión. Sí. E logo temos tamén unha mensaxe dun apaixoado da radio que chegou á Radio Municipal de Tui no ano 1994, logo estivo de novo no ano 1999, e falamos de Juan de Sola, que presentaba o musical Materia Pendente. Pois estas son as mensaxes de Neve Rodríguez, Ana Pérez e Juan de Sola. Ola, que tal? Como vai? Moi boa noite. Agardo que esteades todas moi ben. Fon, que sei que te xubilas. Agardo que vaya moi ben nesta etapa. Que o pases estupendamente. Xa me irás contando porque eu vou. Teríame gustado estar esta noite aí para brindar con todas vos e tamén, pois non sei, pois para lembrar cousas que están no pasado pero que siguen estando aquí e que siguen estando aquí. Pois para decirse, por exemplo, que ainda que non foches o meu primeiro xefe, a miña carreira profesional foches o mellor xefe que tiña. Sí. Para agradecerche porque, sábelo ben, sen ti non tería a carreira que teño. E tamén para darche as gracias porque sempre fixeches piña, sempre fixeches equipo, comunidade. Para min eso foi moi importante e valeume moito para a miña carreira. Así que, sí, claro, gustaríame ter estado aí. Pero, o mellor se carda temos que deixalo para un día que nos besamos por Tui. Oh, hola, que tal? Apertármonos, picármonos e irmonos tomar unha caña ou un café e poñérmonos o día. Bueno, pois, que chegue ese día, non si? Polo de pronto, moitísimas grazas por todo. A todas, en especial a ti, Fon. Que vaya moi ben. Chao. Que tal, José? Que sorpresa, non? Todo isto que se tiñan preparado os amigos, os compañeros da Radio Televisión Municipal de Tui. Bueno, primeiro de todo, disculparme por non poder estar aí en persoa, que me gustaría estar acompañándote neste día tan especial, pero desgraciadamente ou non tan desgraciadamente vaime a pillar de viaxe moi longe de aquí, a moitos kilómetros, así que deixo isto grabado para poder estar de algún xeito tamén presente hoxe. José, que parabéns por todos estes anos, por todo ese traballo realizado. No meu caso, en concreto, grazas, teño que darte por terme dado esa primeira oportunidade de poñerme diante dun micrófono. Os meus primeiros pasos, a miña verdadeira escola, sempre o digo, foi a Radio Televisión Municipal de Tui, aquel fermoso proxecto que empezamos con máis ilusión ca medios, que foi unha oportunidade maravillosa do primeiro contacto cunha cámara, cun micrófono, cun plató de televisión, xa digo, con moi poucos medios, pero con moitísima ilusión que tivemos sempre, que se a miña vocación nacera no Colexio Altamira e naquela radio escolar que facíamos nos recreos e que despois deu lugar de algún xeito a ese fermoso proxecto tamén de Ponte nas Ondas, onde realmente aprendín a profesión e din eses primeiros pasos foi na Radio Televisión Municipal de Tui. E José foi o meu mentor, o meu mestre. Gardo moi bons recordos desa etapa, de tantas cousas que fixemos, de tantas horas de radio compartidas. Esa Radio Televisión Municipal de Tui chegou a día de hoxe, segue chegando a tantísima xente e en boa parte grazas a ti, José. Así que parabéns por ese traballo e no meu caso só me queda dar as gracias e desexarte que a partir de agora disfrutes, que é o que toca,
que por certo, se ti te xubilas, quere dicir que eu tamén vou bastante maior. Que probablemente o mellor sexa a seguinte, bueno, quedan uns aniños. Pero o dito, que parabéns, que moitísimas grazas, e agora toca disfrutar do que ven por diante, que seguro é unha etapa tamén maravillosa. Un bico moi grande, José. Que tal, Xosé? Día moi especial para ti, para os teus e para todos aqueles que aínda conservamos ese profundo sentimento de seguir formando parte desa gran familia da Radio Municipal de Tui. Simplemente desexarte o mellor en esta nova etapa persoal que se abre e tamén agradecerte moitísimo desa outra etapa que hoxe se pecha como é a profesional. Dúas reflexións en este pouco tempo que teño dispoñible para dirixirme ao homenaxeado. A primeira é que aínda prevalecen, polo menos no meu manual de traballo e de exercicio profesional, valores que foron transferidos de xeito altruista pola túa banda despois de traballar o teu carón. Valores que teñen que ver cada mañán, cada xornada, co respeto, a devoción, a entrega, a vocación e o sacrificio por comunicar, por practicar o xornalismo e por facelo a través deste medio tan fascinante como é a radio. E a segunda gran reflexión, agradecerte sempre esas mans tendidas, sempre esa porta aberta que estivo na Radio Municipal de Tui, ese apoio incondicional por aqueles que aínda tiñamos pouca destreza, poucas habilidades, pero moita paixón por sair adiante como profesionais deste medio. Longa vida, Xosé, que vaya ben. Unha aperta. Un bofetón de cariño. Claro, Juan de Sol está ahora fronte de Onda Cero Pontevedra. Pontevedra, sí. Ana Galega, Nieves, distintos proxectos, e efectivamente empezaron aí, bueno, pues, podía ter sido peor. Non sei se te fixaches cara este lado de aquí. Sabemos que ti fuches a clases de batería. Sí. Entonces queríamos darche oportunidade. No. Ai, pois era, imagínate, teatro cheo. Pois o teu debut aquí na túa cidade, iso ten que ser maravilloso. A miña capacidade para facer o ridículo ten un límite. Por tentalo. Bueno, neste tempo, cantos músicos entrevistaches? Moitísimos. E iso tamén é moi importante. Que me preguntaba dese outro día, que famoso te quedou por entrevistar ou te gustaría entrevistar? E vos contestei, famoso ningún. Porque os famosos, bueno, sí, xa me gustaría, decir, hai xente que me gustaría entrevistar, pero decir, realmente o que me gusta é entrevistar esa xente que non ten un acceso fácil aos medios de comunicación, non? A xente de Tui, da comarca, e os músicos, bueno, pois sabemos a todos o que lles custa chegar moitas veces aos medios, non? E na Radio Municipal de Tui mal sabían eles que cando calquera grupo pequeno, mediano, grande me chamaba e decía, bueno, vides e tocades en directo. Claro, era o único precio que teñan que pagar, non? E viñeron moitos e algúns magníficos, todos fantásticos. Justamente íamos a falar de non só das entrevistas, senón tamén das actuacións en privado, pero ás veces en público, porque estaban en directo no noso estudo de radio, e que tamén serviu como unha catapulta, non? Moitas veces. Espero que sí. Espero que non terá fundido ninguén porque tocara na radio en directo. Ou que esa catapulta os lanzara demasiado longe. Claro, pero iso tamén... hai unha reflexión que quero facer hoxe. Agora son capaz de facela e como yo despois non son capaz. E é das potencialidades que ten Tui, que ten a comarca do Baixo Miño, non? E iso realmente é o importante, é dicir, que teñan un sitio donde demostrarlo e a partir de aí, pois pa diante, o que faga falta, non? Pero hai moito e hai moi bo e hai que darlle oportunidades. Queres un poquinho de música en directo? Veña. Sí? Sí. Bueno, pois hai músicos que na radio viches crecer, pois dende que estudaban música no conservatorio despois... Sí, señor. Sí, bueno, pois o Conservatorio Profesional de Música de Tui está aquí tamén presente e se nos acompañan xa, lles pedimos que estean connosco
Abraham Pereira, Sara Quesado, Jacobo González e Rubén López. E que seguimos a túa estela. Levabas a músicos a tocar en directo o programa e dixemos, pois se facemos un programa de radio, haberá que levar a músicos. Xa que non querías tocar a batería, que xa o supuñamos. Salieron gañando eles, eh? Sí. Sí, o público. Iso sí que sería un catapulta, pero non sabemos onde. Eso, aí está. Se me pode catapultar directamente ao río, ou a Valenza. Ti crees? Si toco a batería, sí, fixo. Pois mira, xa Pero internacional. mira, agora outro día te ofertaban que outra desas ocupacións agora para o tempo libre precisamente, non, as clases de batería, esa lista Sí, te sí, deixo sí. despois o Sí, folio sí, para asuntos que pendientes, sí, claro, sí. asuntos pendientes, clases de batería, igual outro día que fagamos programa de radio podemos invitar a José Font a batería. E montamos un ano estudio. Mellor que toquen Bueno, eles casi. sí. Bueno, pois Ou non, igual a idea que acabo de ter non, igual non é tan boa. no estudio, No estudio vai ser que- Igual vai ser que non. Igual non. Pero a nómina de músicos que, bueno, Conservatorio de Tui, ¿no? Escola de grandísimos músicos e a sorte que temos e que, en fin, bueno, que toquen e despois sigo. Non, aínda non poden Aínda non tocar. poden Non, tocar? Vale. isto é radio en directo. Vale. Temos que darlles A sorte que temos, o sea, os Sí, sí. músicos que hai en Tui, o talento que hai en Tui, no conservatorio, grupos de pop, grupos de rock, bueno, toda a xente das parroquias nas bandas de gaitas e nos grupos de música tradicional. É unha tolemia. Eu digo que nos facemos un esforzo moi grande por contar todo isto, pero ainda así creo que non o contamos o suficiente. En Tui hai un potencial tremendo e hai moitísima xente facendo moitísimas cousas e despois escoitas en Tui non hai nada. Pois aquí temos unha boa mostra dese bo facer. A ver se che soa o tema. Veña.
Boas noites, José. Bueno, aquí estamos, esperamos que che gustará este tema, que, bueno, un paxariño soplounos que era un tema dos que che gustan, este tema de Autumn Leaves, de Joseph Cosma. E nada, con este temazo que acabamos de interpretar, queremos facerte dende o Conservatorio un sentido homenaxe a túa carreira e trayectoria profesional. Dende o centro, hoxe representado nesta actuación con 2 alumnos e 2 profesores, queremos darte especialmente as grazas, xa que desde o inicio do Conservatorio, Radio Tui e ti sempre nos estedes apoiando, promocionando o noso traballo e aos nosos alumnos. Así que te desexamos todo o mellor nesta nova etapa que comeza para ti. Aquí nos tes para o que o necesites. Un forte abrazo. Gracias. Eles son Sara Quesado clarinete, Abraham Pereira na batería, Jacobo González o piano e Rubén López no teclado, achegándonos, bueno, pois este fermosísimo tema, primeiro tema musical en directo que temos neste programa especial Día a Día. Se ofreceron para o que quixera eu, non? Dixo, aquí non estés para o que queirades. Ti sempre... Que non enseñen a tocar a batería. Te apetece falar un pouquiño? Invitamos a novos convidados aquí Sí, arriba? por suposto, sí. Vale. Eu aquí estou para o que mandedes, o sea. Sí, non, xa te dixemos. Non teño moita outra oportunidade. Viñas facer un programa de radio, os convidados son parte importante. Sobre todo, seguimos a falar dos inicios da radio e da televisión municipal de Tui. Bueno, pois vamos a convidar a 4 persoas que estiveron neses inicios que vamos a compartir con eles un ratiño de conversa moi agradable, que nos van a contar moitas cousas. Están connosco Javier Vila, José Moldes, José Fonterosa e Javier González, cando que irades a acompañarnos. E que, claro, para falar da historia da radio hai que buscar as persoas que che poden falar da historia da radio. En este caso, a radio empezou oficialmente en 1993, pero xa 2 anos antes arrancaba a televisión municipal de Tui naquela feira de San Telmo, naquela fain. Estes foron algúns dos artífices, o víamos antes, pois en esas imágenes de vídeo, cando escoitábamos as palabras de Miguel Capón, bueno, hoxe tiñan que estar aquí, dende logo. Javier, moi boas tardes, noites xa. Boas Benvido. noites e gracias por invitarme. Nada. Bueno, eu teño moitas cousas que decir, pero bueno, Sí. non sei canto teño moito Vamos tempo. primeiro co saúda, se te parece, despois pues nos contas cousas. Gracias. José Fonterosa, bo día, que traes? Hola. Como bo día? Bo día, non, boa tarde. Acostume de sempre facer radio de mañán. Perdoar que o dentista meteume unha peza aquí que me estorba un pouco, que non sei se entende ben. Se entende perfectamente. Non sei se decir bons días, porque o programa é pola mañán, se igual noites, porque estamos grabando de noite. Isto é con público, ademais, só fan falta que fagan Este xa parecería o Broncano ou algo así, algo parecido. Ou o lugar, ten cuidado que o límite está, podes convertirte nun lugar sin querer. Eu é que estou descolocado porque normalmente non estamos acostumados a ter tanta xente na radio, éramos 4. A que non? Diso falamos agora. Deixádeme acabar de saudar José Moldes, moi boa tarde, noite. Que tal? Buenas noches. Javi Vila. Hola. Que tal? O culpable. Sí. Bueno, un poquinho, sí. Eu só lembro do frío que pasábamos montando as antenas no Aloia. Esas imaxes que se viron aí. Que frío. O outro día alguén contaba algo, creo que ti o dixeches na radio, que eu non sabía despois de tantos anos. Tamén estamos descubrindo cousas novas. Que o culpable fuches ti porque facías aquelas animacións maravillosas da TVT e claro, ti un día te chamaron para facer unha animación e despois viñeches a xunto José, aquí tamén podemos facer algo así, non? Como foi a historia? Pois, a ver, a miña memoria xa non é a de antes, non? Pero si lembro que, non sei, coincidiu os astros ou que sei o que fora que nos juntamos un pouco inconscientes do que estábamos a facer. Un pouco non. Moi inconscientes. Meténdolle, non sei, as ganas que tiñamos de facer algo.
a inquietud pues eso, da tecnoloxía por unha parte e que ti estabas facendo animacións para a televisión de Pontareas. Sí, eu comecei eso, facendo cousiñas. Entón, dixen, home, se os de Pontareas son capaces de facelo, malo será que os de Tui non podamos, non? Pois mira, sí. Aí estivo. E fuchedes capaces. Sí, fomos capaces, sí. José, Javi, quen reparte xogo aí? Javi, decías que ti tiñas moitas cousas que contar porque... Bueno, eu primeiro quero darlle a benvida ao Club dos Xubilados, decir que estáse ben, que disfrutes, que dure moito, que teñas moita saúde e que o pases moi ben ca familia e cos amigos. E despois, darche as gracias porque fai dos 32 anos a nós, bueno, a menos en concreto a min, digamos, un día case sin pensalo, décheme un agasallo increíble que me cambiou a vida. Sería como cando os magos deixan o escaletri ou un balón de fútbol ou cinesín. Eu, por exemplo, non tuve en cinesín, pero sempre teño o recordo de que era algo impresionante. Este home regalounos a oportunidade de utilizar unha radio. Non tiñamos nin idea, tiñamos moitos nervios, tantos como hoxe, e digamos, puxémonos ali de diante cunha xente que para min era moi nova, digamos, está por aí Jorge Pazo, Miguel Veiga, Irene, Betty, e dixeron, fala, e eu dixen, que a mí non me sale, dalle este botón, non sei. O primeiro que tuve que buscar era un técnico que foi Xosé Moldes, porque eu non daba apañado. Pero bueno, o que iba foi un agasallo tan grande que foi digamos, a oportunidade que tivemos de facer algo que hoxe está moi de moda, que ser creadores de contenido. Fomos os primeiros influencers de Tui. Tiñamos pouca audiencia, realmente moi pouca audiencia. A min decíame que non chegaba nin a corredera. Pero eu penso que, digamos, que foi algo tan bonito e tan máxico que, digamos, que creo que é ben merecido agradecerlle, digamos, ese agasallo tan fermoso que nos deu. Gracias, Javier. Recibo agasallo. Con cariño, ademais. Que digo que gracias e que recibo agasallo con moito cariño. Javier, que empezou eso nos inicios da radio e que volveu á radio con Maruxana Fronteira. Eso deixo para segunda. Sí, vale. Se non conto xa todo. Vale. Por certo, que por aí temos fotos. Esta foto eu creo que do ano 1992. José. Teníamos pelo, Sí, estamos casi igual, Sí, a ver, máis ou menos. con lixeiros matices. Isto parece cuenta. Este foi o ano, sí, isto xa montamos aquí neste edificio antes de arranxalo, e foi o ano, sí, 92. 92. Sí. Pasada, que pimpines éramos. Era xente nova. Sí. E o pelo estaba oscuro e todo, mima. Eu diría... Miguel Veiga e... Eu diría que cando empezamos éramos unha pandilla de xente con moitas ideas. É dicir, éramos unha pandilla de idiotas. Todos, con ganas de facer cousas, pero uns idiotas perdidos, non? Eu a verdad é que quería aproveitar esta oportunidade porque é a última oportunidade que temos de decirche algo a cara. Estivemos estos anos aguantando tamén cousas porque, claro, era o xefe e tal. Eu preparei este programa, incluso quería decorar a mesa para que estivera máis... Empecé a comprar letriñas para que poña José Fon, quedaría bonito, non? O que pasa que se me iba de presuposto e nos chinos non tiñan as letras todas. Que ponga, que pena que acabes, tamén valdría. Vale, pero tiña que abreviar, entonces... Para a xente que nos escoita pola radio, acaba de sacar unha botella... Vale. De sifón, co que... Josifón, claro. Bueno, pois... Josifón... Tres cousiñas antes de que nos deixemos. Unha, ao día 16 de abril do 93, parece ser que a data oficial de inicio da radio, non? Sí. Casualmente, ese é o día que se celebra o Día Mundial da Voz, que ten que ver ca radio, que coincidencia, non? Tamén se celebra ese día o Día do Emprendemento, que tamén tería algo que ver con nós, que aquela idea que puxemos adiante, que seamos adiante, que ti continuaches, moi ben.
pero casualmente tamén o Día Mundial do Circo. E na Radio Municipal de Tui e na televisión hubo moito circo tamén, lo podo asegurar. E casualmente, isto vai contigo, porque seguro que buscaches ese día a propósito, tamén é o día de traballar en pixama. Ai, non cheguei, Pero agora podías, non? Porque daquela non había medios. Por hoxe en día casi podríamos traballar na radio en pixama, non? Sí, desde a casa e todo eso. Ben, botei tamén de menos na Radio Municipal un programa disto tipo Sálvame. Imagínate contar Iso foi o que nos salvou. Sí, justamente. Perdón, hubo propostas de facer un programa do corazón de Tui. De verdad que as hubo. Sí. Claro, tiven que explicarlle donde... Claro, é que é arriscado. É arriscado. É moi arriscado. É moi arriscado que digas que tal persoa hoxe foi visto con unha rubia. Dá lugar a malas interpretacións despois de media hora de programa que che digan que estaba tomando unha cervexa. Ten a súa aquel. Segunda cuestión. É a verdade que creo que foi algo que arrastrache dende sempre conmigo, é algo persoal conmigo, sí. Sempre me tivo algo de envidia, algo de envexa. E vos explico por qué. Porque él sempre foi un poquinho menos que eu. E vos lo digo e vos lo explico. Él é José Font, eu son José Font Erosa. Esa pequeniña... Sempre tuveches ese envidio, o sinto, pero é algo co que nací. É o momento de recoñecelo, Teis toda a razón. E despois, por último, algo que sí me costou algún disgusto contigo e algún pequeno debate nos inicios de todo elo, que yo había hecho todos mis estudios en castellano. Yo me expresaba perfectamente en castellano. Lo había estudiado, yo era de ciencias y tuve que, gracias a una profesora que tuve, que la recuerdo perfectamente, que me fixo querer a linguaxe, que fora Blanca Padín. Ben, pois, e despois fomos a estudiar a Vigo, como comprenderás, en Vigo se habla castellano. Vinimos para unha radio, en Gillarei se falaba castellano, en Bornetas lo mismo. En Amorín, onde vivía eu, tamén. Pero en Tui se hablaba castellano, José. En el centro de Tui se hablaba castellano. E vas Tui de moderno, nos obligas a falar en galego. Eu teño que recoñecer que cedín, tuven que ceder. A pesar de que yo tenía un castellano elaborado que non se notaba que éramos de aquí, pero, oye, era unha cosita así. Cedín, pero non de todo. Nos utilizamos o Galespor, que se chama, que é ese lenguaxe fusión que temos no Baixo Miño, onde mezclamos galego, castelán e portugués, todo xunto, e tanto decimos bons días, como buenos días, como bon día, pa, e quedamos tan tranquilos, nos entendemos todos, e é unha riqueza, a que sí, é unha riqueza para todos. Ben, pois, eso foi unha das batallas que tivemos. E xa para apurar un pouquiño, antes falaba de que cando tiñamos máis audiencia era o programa especial Eleccións Municipais. Posiblemente foran dos de máis audiencias, sobre todo na televisión. E vos conto unha anécdota rápida. Había unha mesa electoral... Cuidado co que contas. Non. Había unha mesa electoral en Tui que se os colexios electorais pechaban ás 8 da tarde, nos ás 8 menos 2 minutos podíamos facer unha chamada e nos daban os resultados con un 99,99% de acerto, que era a mesa de Riba de Louro. Lembrades? Sí. Aí había un señor, que era o señor Paco, que era o pedáneo da parroquia, e tío chamaba o día das eleccións ás 8 menos 5 e che decía: do PP, vou inventar cifras, do PP 452, do PSOE 23, do Bloque 5 e despois hai 4 que viñeron hai pouco de Vigo que ainda non sei de que son.
E nada máis, podíamos seguir, No teu caso, sí, o teño claro. Sabedes que pasa na radio habitualmente co tempo? Que boa. Sabedes que pasa na radio co tempo? Sí. Pois, José Moldes, que tamén estiveches neses inicios, como lembras ti aqueles anos? Pues sí, es verdad. Yo empecé cuando José ya por primera vez nos juntó y nos dijo que tenía un proyecto, bueno, que nosotros vimos muy interesante y apoyamos desde el primer momento y tal. Pues si sabíamos hacer un decorado, hacíamos un decorado. En ese caso, bueno, pues nos parecía una idea correcta y después lo que dijo Javier, que después teníamos proyectos en mente, que nos dio la oportunidad de poder hacer radio, que de alguna manera, bueno, pues para nosotros fue una satisfacción a nivel cultural y musical porque nos enriqueció mucho el conocer gente. Nos daba igual si teníamos mucha o poca audiencia, pero sí que es verdad que nosotros disfrutábamos de manera egoísta de pinchar para nosotros y al mismo tiempo, bueno, pues entrevistar a gente que teníamos muchas ganas de traerla a la radio. Y en ese sentido, pues la verdad es que yo siempre tengo que agradecer porque todos los proyectos que presentamos, empecé con Javier y acabé con los míos personales, siempre me apoyó en todo y en ese sentido, bueno, pues tengo que agradecerlo desde los primeros comienzos. Eu creo que ademais na radio había, porque antes na radio había discos. Sí, claro, teníamos que traer todo. Claro, no era como había ahora. algún disco asinado do programa que vos facíades con algún artista. Sí, porque nosotros teníamos que llamar a las productoras o a las distribuidoras, nos mandaban discos y después, bueno, venían los artistas que queríamos o que quería yo en este caso y nos lo dedicábamos y bueno, la verdad es que tengo en ese sentido pues momentos muy interesantes con músicos de muchísimo prestigio y tal que vinieron a la radio. Claro. Se veía antes por ahí en decorado, te eras el encargado de buscar la silueta de tuya, además, claro. antes de empezar en radio, efectivamente, sí. Javi, ti estaba sempre detrás da cámara, nesas animacións maravillosas, nunca deches o salto adiante, ainda estamos a tempo, No, nunca, esta non sei se unha das poucas veces que estou diante dun micro. De feito, cando fixemos a proposta... Sí, estaba de saída. Este verá, non virá, se porá... Bueno, pois sí. Sabíamos que o motivo non podías decir que non. No, por suposto que non. O sea, foron unha locura aí tremenda, uns anos moi chulos, hai moitas horas metidas pensando. Sí, eu sempre estaba detrás da parte técnica, e máis centrado na tele que na radio, son máis da parte visual que da parte de audio. Pero bueno, non sei, foi moi máxico. Para mí eses anos, esa experiencia foi brutal, foi unha confirmación de que eu quería adicarme o que logo fixen durante toda a miña vida, ter esa relación co audiovisual, ¿no? Entonces foi eso. Lembro unha vez que José viu a casa, non sei, a instalar un vídeo ou algo así, unha cámara, e dixo que eso podía ser o inicio de algo. E digo, tal cual, estupendo. Eu teño que decir que con Javi e con Javier despois, pero primeiro con Javi, chegábamos a montarnos tales embrollos de cables na cabeza de conectar cosas que chegabas a casa pola noite e seguías cableando. Pola noite seguías cableando mentalmente, tardabas un rato. Porque empezamos con equipos domésticos e, a ver, facer televisión con equipos domésticos é moi complicado. Pero bueno, eu creo que merece a pena. El lembro de ir a clase, estaba daquela no Cubi, estar atendendo as clases, non sei que, facendo os diagramas de como íbamos a cablear e como íbamos a conectar as cousas. Exactamente. Así. Entonces, Javier, que ti tiñas unha segunda parte, que volviches con Maruxía. Quería facerlle un reproche. A ver. Eu, ao principio, fixe un programa de radio, despois marchei, deixeino, olvideime del, e despois de 30 anos, bueno, por circunstancias da vida, volvín. E volvín encantado, ca mesma ilusión que o primeiro día. O primeiro que me dixo, volve, aparte ora o faz desde casa, que é moito máis tranquilo, todo é máis sencillo e tal, non tes que ver nin escoitar a naide, e prométoche que vamos facer unha páxina web.
Dixen, ai, que ben. Eso tamén lle prometín a Betty. Unha páxina web. A mí me fixo a mesma promesa. A mí promotemo el. Depois tamén pode haber para ti. E dixen, pareceme moi ben, porque os grandes esquecidos da radio, de programas de radio, non son os que fan a radio pola mañá, como el, ou a radio de madrugada, que non hai aquí, senón que son os programas que fan a radio ás 10 da noite, por exemplo. E os do fin de semana. E o fin de semana tamén. Pero bueno, é que mira, eu, por exemplo, onte tive en programa, ás 10 da noite. Vexo, na televisión está partido da Champions, Barça-Bayern. Casi eu estuve a punto de deixar a radio para ver o partido. Despois, Broncano, Wyoming e El Hormiguero. Dixen, joder. Non sei se estaba a Isla das Tentacións e o de Carlos de Sobera das citas. Dixen, e despois estou eu. Claro, a miña audiencia deben ser 20, 30, que estou encantado con eles, tampouco quero moitos máis, e agradezolle moito que me escoiten. Pero, se houbera unha páxina web, seguramente, en vez de 30, serían 50, o cual, para min, estaría moi ben. Eso por un lado. E segundo, como eu sei que despois de que pesque moito, despois de que lea, que escoite música, que viaxe co inserso, que faga as cousas de casa, que tamén son menos nobles, pero tamén, ora non tes a excusa de marcho que teño que marchar, que volva a radio e que faga un programa que eu, seguro, estou convencido que o fará fenomenal e eu escoitarei, e dígolle que xa ten unha hora, que os viernes ás 10 da noite, que creo que está libre. Entonces aí podremos xuntar para pedirlle a señorita Betty ou señora Betty que faga esa famosa páxina web. Directora. E nada. Betty, moitas gracias. Gracias. Ahora, tío, que tes que ver... Ahora tes que ver para ali arriba po alcalde. Claro. Non, pero espera. Antes de pasar a pelota ali, agora que ten tempo, pode aprender WordPress, HTML, PHP e facernos a páxina web da radio. Pregúntalle se onte escoitou o meu programa. Pero mira, antes de que lle pase a pelota, fallan os... Non pode ser que fallen os teus cascos. Se onte se escoitaches o programa de Javier. Hai cousas que non escoito. Mira, esta mañán... Está con la desbrozadora de la finca. Esta mañán estivo unha persoa na radio, non sei se está por aí, se está, vai a saber quen é. Claro, polas mañáns traballa e no seu traballo non pode escoitar a radio. Me dice, porque lle dicen, lle contei pouquiño solo, digo, vai a ver xente que le van a radio moitos anos, e me dice, sí, si yo les conozco a todos. Dice, Maruxiana Fronteira, Cantos do Vagalume, e me foi nomeando todos os programas que saen pola tarde. Digo, pois, que maravilla. É que realmente a esa hora hai uns programas estupendos. Maravillosos. Escoitados algunha vez porque son realmente moi bons. Non, o meu a mellor é o peor de todos, pero sí que... Ahora lanzamos a pelota ao patio de butacas, alcalde, necesitamos unha página web. A min, digamos, realmente eu non busco a fama na radio, senón que a min a facer o programa dame moita felicidade propia, simplemente facendo, e con eso xa me chega. E para rematar, lembrarche que xa teis dereito a criticar obras. Sí. Xa ten a valla. Teño a valla. Vale. Que tamén xa podes asistir ás charlas que hai na Plaza da Inmaculada. E que tamén... O Senado, iso chamas o Senado. E que sepas que por 4 euros podes ir a Benidorm. Eso está claro. Deixoche dous deberes encargados. Vostedes o coñecen porque fala ben, pero este home tamén escribe ben, e vai sendo hora de que fagas unhas memorias da radio. E pertis tempo, con tranquilidade. Vale, isto non é para ahora, non? Non é para esta Navidad, non sei. Voulle deixar papel e boli, de verdad, para que vaya notando... Ademais de eso, este home tamén é un gran fotógrafo. Desempolva a cámara de novo, vale? Bueno. Non che encargo unha cousa. Entre robaliza farei iso, non te preocupes. Ben, eu para rematar escribín aquí unhas cousas para que quede bonito, porque se non dito así solo en palabra igual se me quedaba atrás. E mira, fai 30 anos tiveches a visión e o valor de lanzar este soño chamado a Radio Municipal de Tui. Non só acendeches a sinal dunha emisora, senón que acendeches en todos nós a paixón
por contar historias, por compartir noticias e por conectar coa xente. Para mí foi unha verdadeira honra formar parte desta aventura dende o principio dun equipo que terminamos casi sendo unha familia. Déchenos a oportunidade de formar parte de algo grande, de algo que deixou pegada na comunidade e no corazón de todos os que traballamos aquí. Sabemos que o que sementaches seguirá aflorando cada día con seus programas e con cada emisión. Déixanos un legado, unha herencia, unha herdanza material que é a emisora. Aí está, funcionando e aí queda. Pero tamén nos deixaches unha herdanza co teu patrimonio interior, é dicir, os teus valores, as túas crenzas, as túas experiencias vitais servirán para inspirar a futuras xeracións. Gracias por creer, por inspirar e por ser o motor desta familia radiofónica. Felicidades. Non sei se Javier, José ou Javier, queredes engadir algo máis? Nada. O da página web... Gracias aos catro. Se estamos aquí hoxe en boa medida tamén é por vos, o sea que moitísimas gracias. Moitísimas gracias, Javier, José e Javier por acompañarnos. E eu lle pediría, moitísimas grazas, eu lle pediría agora aos meus compañeiros Andrea e Chimo que recuperemos na radio o tempo non é que boa, é que boa moitísimo máis. No, xa vades moi por riba do horario. Vamos media hora de retraso, sí. Pois xa que vamos a apurar. E se numerosas foron as persoas que estiveron na radio, o número de convidados e colaboradores no programa foi tamén moi importante. Pero, ademais, foi tamén o apoio á cultura. O traballo das asociacións foi sempre tamén unha aposta clara que se fixo dende a radio. E que decir tamén desa relación cos centros educativos. Dende o Ponte nas Ondas, eu creo que por aí temos xa representantes tamén de Ponte nas Ondas, a os distintos centros e o programa de radio escolar que siguen antena os xoves. Bueno, pois temos novas mensaxes para ti. Chimo, comezas ti co primeiro que nos vai a deixar esa mensaxe? Bueno, a primeira persoa neste caso sería María Díaz. Anda, María. Ou eu perdimos os papéis, creo. Non, sí, a primeiro é María Díaz. Vale, pois neses colaboradores todos que temos, unha delas foi María Díaz. María Díaz, que estivo connosco do 2004-2006, lembras? Que hoxe continúa, ademais, na cadena SER. Logo tamén temos unha mensaxe de Ángel Vila, que formou parte do equipo hai xa 8 anos. E o máis recente, porque estivo connosco hai ano e medio, Lucas Méndez. Que tal? Como estades? O meu nome é María Díaz e hoxe estou aquí para prestar testemunha, para explicarvos que de seguro eu non estaría ao fronte de este micrófono ou de ningún outro micrófono se non fose por culpa ou grazas a José Fon, porque el non somente me deu a oportunidade xunto a Betty Rey de falar, de contribuir, de en principio colaborar e logo traballar en Radio Municipal de Tui, senón que el mostroume que a radio podía ser máxica, que podía ser única, que tiña unha cantidade inxente de probabilidades, de posibilidades, e conseguiu que alguén tan tímido como eu, tan tímida neste caso, conseguise a saltar as ondas e, de feito, que ese gusanillo nunca me deixase, que adicase a miña vida profesional á radio. Agora que eu penso, José, en realidade que era un inconsciente. No meu primeiro ano traballei con el 2, deixoume o cargo do magazín durante un mes enteiro, o mes de agosto, en pleno verán. Entendo que baixo a vixilancia de Betty, pero esa oportunidade foi increíble porque forxou unha confianza que eu creo que nunca se foi nestes anos. José demostroume, ademais, que un medio non é grande polo seu tamaño, senón pola forza e polo valor dos seus traballadores. Sen dúbida, Radio Municipal de Tui é grande grazas a ter tido fronte a un home e un profesional como el. Vai sufrir moito
esta xubilación en todo caso sei que vai quedar en boas mans. Eu estive 2 anos, xa o dixen, traballando para José Fon, logo contei 2 décadas da súa amizade. Agardo, José, que a xubilación non te cambie e poder vernos un pouquiño máis agora que tes máis tempo. Búscame entre o público porque a miña intención é estar por aí. Vico. Noraboa, José, por esa ben merecida xubilación. Eu tamén quería, pero creo que ainda me falta un pouco. Dende aquí eu quería aproveitar este minutiño de tempo simplemente para reflexionar sobre a importancia da Radio Municipal de Tui e, polo tanto, da túa figura, da figura de José Fon como director, por pôr en valor o xornalismo local. Porque moitas veces pensamos en grandes referentes mediáticos, en grandes medios que contan todo o que sucede dende Madrid, pero o importante, o que a maioría de nos importa no noso día a día, é precisamente o que pasa na rúa, cando saímos pola mañá da casa, e para iso fixe un papel fundamental a Radio Municipal de Tui, que ademais consigo algo moi importante, ser un referente en toda a comarca, algo que eu penso que casi non sucede en ningunha parte de Galicia. Para min tamén foi moi importante coñecer a José e o resto do equipo da radio, pois para aprender a amar e a querer o xornalismo local. Posiblemente se non tivera pasado por aí non sería hoxe o director de Metropolitano.gal. Así que, dende aquí, a miña noraboa, a celebrar agora ese ben merecido descanso, e iso sí, que poidamos de vez en cando poder seguir escoitando a túa voz na radio. Bueno, o gran José Fon que colga as botas, como se soe dicir na jerga deportiva, colgas o micro, José, logo de tantos anos dedicado a ese proxecto que é teu, dedicado ao xornalismo e dedicado á radio dende a túa cidade. Imagino que estes días estarás a recibir moitos e moi merecidos parabéns e mensaxes de felicitación por esa trayectoria. Eu, pola miña banda, agradecerche simplemente facer mellor esta profesión. Non é sinxelo atopar xente que lle dedique tanto agarimo a súa cidade, a zona da que se sinte parte. Eu o fixen, eu sentime parte dese proxecto cando cheguei a Tui, sempre desexara a dedicarme a radio, a dedicarme ao xornalismo, e atopeime un proxecto feito con toda humildade, dende o bo xornalismo e con todo o agarimo cara a Tui. Así que nada, agradecerche que me fixera sentir como na casa nunha cidade que non era mía e que despertaras toda esa paixón pola radio e polo xornalismo. Desexo que o que veña sexa aínda mellor, seguro que sí. Así que nada, desexando volver a encontrarnos e que vaya todo ben. Unha aperta enorme. Temos máis testemunhas, sabes? Pois vos va desde ahora, Xa, sí, xa está claro. Vos va desde ahora. A ver, nos adoitamos a Eu acabar vixo sempre xente por ahora. aí que non sei se vai a subir ou non, pero que tamén teño que agradecerlle moito do éxito. Está por aí Pedro Souto, que vexo. Eva, gracias. Eva tamén. E, bueno, máis xente, iréis a... Que desde aquí non se ve moi ben. Yo se me queda alguén atrás que non teño moi boa visión desde aquí, Cava. ¿Qué tal? Vale. Sí, sí. Se queres paso cho listado. Antes perdín os papéis e presentaba xa os seguintes vídeos. Os seguintes vídeos están un pouco representados pois distintos colectivos dende o asociacionismo, no eido cultural, dende os músicos e tamén os centros educativos. E as seguintes mensaxes chegan de Miguel Enríquez, da Asociación Aloia de Pazos de Reis, de Andrea González, pianista e directora do ICFEN. Quería estar hoxe tamén presente aquí ao piano, pero está en Madrid, non era posible. E tamén Eloi Carrera e Miguel Prado, da Banda de Música Popular de Tui, e Manuel Jiménez, profesor do CEIP de Pazos de Reis. Imos con novas mensaxes. José, gracias polo traballo que fixeches. Gracias por facer visible o traballo das asociacións. Gracias pola boa persona que demostraches ser e a gran pegada que deixaches. Disfruta da túa nova etapa. Feliz xubilación.
Buenas noches a todos. Espero que estéis pasando una velada estupenda en homenaje a una de las personas que creo que más generosidad ha ofrecido a nuestro TUI. José, muchísimas gracias por dar voz a nuestros éxitos, a nuestros proyectos, a veces también reclamos y sobre todo por acompañarnos cada día desde la radio. Me gustaría dedicarte un trocito de una pieza que es un vals del adiós de Chopin, aunque sea un hasta pronto. Un beso. Hola José, aquí unha pequena representación da Banda de Música Popular de Tui. Queremos darche as grazas por apoiarnos sempre, por difundir os nosos eventos, os nosos concertos, dende a banda e dende a escola, por estar aí sempre, por preocuparte tanto, sobre todo, por o que estivemos facendo durante todos estes anos. E agora disfruta desta nova etapa e, bueno, se queres estudar batería, xa sabes onde tens que contar con nós. Hola, José. Xa pasaron moitos anos, quizáis un 32, dende aquel día que o CEI de Pazos de Reis propúxoche facer un programa de animación á lectura. Dende aquel día até a día de hoxe foron moitos centros do Concello de Tui e de outros concellos limítrofes os que se uniron a esta aventura. Eu, en nome de todos eles, quero agradecerche a túa colaboración todos estes anos. Os nenos van encantados a Radio Tui a gravar nas vosas instalacións e cando nos equivocamos e o tempo, como di Javier, 5 minutos, por favor, nos pasamos, a túa resposta sempre foi a mesma. Non te preocupes, seguimos adiante. Por todo eso, moitísimas grazas de verdade, pasa moi ben nesta nova etapa que xa mereces. Un abrazo forte de todos nós. Pero como non vou estar emocionado, non? En fin. Pois temos novos convidados cos que compartir un ratiño de conversa. Eduardo López, que con Conexión Musical puxo banda sonora as nosas tardes durante 20 anos. Sí, señor. Edu, se nos acompañas? Se quedou sin micro. Hola, aí está. Lle caes mal o técnico. Algo fixen. Tamén Pablo Comesaña, que levou a cabo distintos programas, tamén impartiu un curso de radio para nenos, xa saben moitos de vostedes, moito máis. Bueno, tiñamos previsto tamén que Kiko Carballo, que leva na radio 30 anos facendo un Guateque, que é o programa que máis tempo leva en emisión, pero hoxe finalmente por un imprevisto de última hora non pode estar aquí connosco. Un bico, Kiko. E bueno, vamos a falar un poquinho
destes anos de radio. Pasadísimos. Edu. ¿Qué tal? Pablo. Solo llevamos una hora de escaleta fuera de tiempo, no pasa nada, ¿no? Habéis traído bocadillos. Non hai programa despois, creo, non. Bueno, había. Vaya. A mí me dixeron, no, é de 8 a 9. Non, te mentimos. Non, está claro. Nove pouco. Bueno, Pablo, contanos a túa experiencia, porque ti te vimos aí nas imaxes nos inicios de todo, estiveches, fixeches un pouco de todo. Tiña pelo largo e a barba rasurada. Como está isto, Logo falan de Taylor Swift, mira para aí. Son Pablo Comesaña e tamén son fontista. Esta está chea de fontistas. Nada, eu xa contei outro día na radio, en realidade, aí temos que ir un pouco máis rápido, podríamos decir. Pero a nos chegou unha oferta no 94, 95, levaba un par de anos a radio. José nos dixo ao seu afillado, a Sergio, a Pedro, máis a min e a Rafa, se queríamos poñer músicas e facer un programa de música. Incluso nos deixaba os discos, algúns discos de jazz cojonudos. O A de Report, recordo, podía quedar na miña casa, non foi. Empezamos a facer radio aquí neste instituto. Eu tiña estado no instituto cando foi o cambio que foi medio ano neste centro e no medio ano no outro. E logo volvimos aquí a un estudio que, por certo, sonaba incrível. E aí fixemos radio, despois fixemos outra radio, marchamos a Río Moinhos, fixemos programas pola noite, fixemos programas fin de semana, e fixemos unha serie de proxectos que deixamos para un momento despois de Nico, pero sí, fixemos moitas cosas gracias a que José Font deixounos facer moitas cousas, moitísimas. Edu, eu te preguntaba outro día cantos anos estiveches en antena con Conexión Musical, porque moitos. Moitísimos. Pero bueno, en realidade Conexión Musical debe empezar no ano 2001, 2002. Pero antes? Antes entrara no curso de radio, no 99, que me facía todo tipo de putadas, entre comillas, porque me chamabades para facer seccións en día a día, de recheo, do que tocase, incluso algún informativo tamén compartido contigo. Lembro que ese verán, que foi no 99, incluso chegamos a facer día a día de verán, así un sucedáneo que nos pillase un pouco a contratempo, Ana Gregores e eu. Sí, señor. Sí. Pero bueno, Conexión Musical empezou en 2001, creo, e hasta 2019. Non está mal. Non está nada mal. Porque, ademais, eu teño que decir, e o contaba estes días, bueno, e ti o contabas, é dicir, a última época xa compasinabas traballos, chegabas tarde. A última época refíreste de 2005 a 2019, máis ou menos, non? Polo menos. Sí, bueno, había que compasinarse, non é imposible, pero, bueno, merezo a pena, era un equipo que gustaba formar parte del, bueno, sempre me considero unha parte da familia, entonces non me importaba demasiado. Teño que decir algo. Se queres decir algo? Bueno, que él ademais traballo tamén nunha emisora grande. Sí. Durante unha temporada na SER. Sí, bueno, tive a oportunidade tamén gracias a Radio Tui de estar en Radio Vigo, concretamente nos 40 principales. Bueno, tamén catapultado porque estiveran en Radio ECA, non sei se te lembras, que gañaron un concurso de radio na universidade. E, bueno, ao final isto vai te levando dun sitio para outro e aí estivemos un par de anos, sí. Efectivamente. E no caso de Pablo, bueno, pois a mí tamén, o sea, son xente, ele agora profesionalmente non está relacionado con o mundo da comunicación, Pablo sí, bueno, comunicación no sentido máis amplio, e eu me preguntaba do que me sentía máis satisfeito, pois saben vostedes canta xente que pasou por Radio Tui e que fixo unha vida, unha carreira profesional nun medio de comunicación, unha comunicación, bueno, e o seu primeiro contacto foi con esta emisora, non? Sí, eu sempre o dixen que en realidade foi gracias a ti. Eu teño unha profesión agora, eu fago de produción, eu son a persoa que estou en produción do Festival Playdoc en Ventura. Eu creo que xunto con Anxo, con Sara, eu creo que sempre pensei que ese momento angular, ese clic, foi gracias a ti. Eu estive na radio, gracias tamén a Miguel Veiga, que me deu a oportunidade, fui a Pontevedra, despois marchei a Valencia, en Valencia tamén fixen radio. Empezamos a organizar, a producir, digamos, foi gracias a facer cousas divertidas, locas, como aquilo que falábamos outro día do evento que se fixo polo acontecemento do Furacán Mitch, que había que recordar cartos, e houve aquí unha presentación, estábamos aí, o Santelmo Rock, moitas cosas que nos levaron a facer un pouco de traballo de produción. Entón, eu agora, se teño
unha profesión. Eu fixen cursos na radio, eu fixen a mili na radio, xa o dixen outro día, non? Eu fixen a prestación social sustitutoria en Radio Municipal de Tui. Eu tamén. A instrucción con José Fon. Todos os días no patio en Río Muiños. Seguro que no patio de butacas hai alguén máis que tamén. Posiblemente. Veis? Por aí, neses proxectos que podían xurdir, sempre estabas disposto, sempre escoitabas a posibilidade de haber algunha idea de máis, había moita xente traballando nese momento. Nun momento propúxenche isto, vamos enlazando, non, Betty? Porque vamos Sí, sí, vamos aí. Facer un obradoiro para rapaces. Sí. Neste caso eran as actividades extraescolares, aí había, pois, facías judo, xadrez e demais. Pensamos que podría ser unha boa posibilidade que as rapazas e os rapaces que cativos tiñan 12, 13, 14 anos poderían acercarse á radio, descubrir como era facer un programa. De feito, chegaron a facelo, tiñamos pois acercamento sobre todo eso, como facelo, en que consiste, como é unha radio, como é por dentro, como se fai. Ese programa, ese obradoiro durou uns anos, eu tamén reportoume e fíxome estar en contacto co futuro, co pinche futuro. E aí tiñamos entre moitas e moitos rapaces con moito talento, con moitas capacidades, a posibilidade de traballar con alguén que tamén vai a estar ahora con nós, que é Samuel Diz, que formou parte do noso obradoiro cando era un rapaz e agora está aquí para poder interpretar. Xa ven que todo está conectado. La tiramos moi bien. Samuel formou parte dese obradoiro, era un rapaz, xa tocaban a guitarra, xa estaba no conservatorio, de feito aproveitamos algunha cousa que el podía facer, había outras rapazas que tamén tocaban, e hoxe temos a oportunidade de que Samuel interprete, regale, este aquí connosco. Porque a música tamén forma parte do día a día e, dende logo, os músicos que ao longo de todos estes anos fomos escoitando, fomos crecendo con eles, e, dende logo, bueno, agradecerlles moito a posibilidade de hoxe poder estar aquí connosco. Mira, mentes este intre, podo dicir unha cousa. Neste caso estamos, máis eu, como programas houve moitos. O programa máis lonxevo, máis duradeiro, o que máis tempo estuvo na radio, que creo que son 25 anos. O programa non, a persoa, que ininterrumpidamente, que non está hoxe nesta mesa, pero está a través da miña voz, é Juan Serodio. Alguén que ademais é teu amigo, alguén que ademais fixo a selección musical deste programa, o que escoitades. Unha persoa que estivo sempre na radio e que quero aproveitar para poñerlle voz porque el non podía estar, quería estar, participa, axuda e ademais foi un referente para todos nós, como amigo, como coñecedor musical, e contigo sempre ao teu carón. Entón, queda contado tamén. Non está. Está, non está aquí arriba, pero está aí abaixo. Ten outro papel. Pero onde está? Está escondido. Juan. Está Gracias, aí. Juan. Gracias. Ademais, a selección musical que escoitaron antes de que comezara o programa no patio de butacas, que soaba tamén pola Radio Municipal de Tui, unha selección feita por Juan Serodio especialmente para ti. É o tipo que máis sabe de música de Tui. Igual o temos que fichar para a radio. De cine non tanto, pero de música... É tipo Maldini o do fútbol, pero en música. Sí. Bueno, Samuel, que regalo, moitísimas gracias. Cando queiras. Moitísimas gracias.
Gracias, José. Pensaba por qué tantas gracias dar hoxe. E creo que unha das cousas para min máis importantes é a aposta pola xente nova dentro da Radio Municipal de Tui. E eu non quero falar en primeira persoa individual, senón quizáis en primeira persoa dun colectivo, de todas aquelas persoas que crecemos, que tamén gracias a ese conservatorio paralelo á Radio Municipal de Tui, a día de hoxe nos podemos dedicar profesionalmente á música. E dedicarnos profesionalmente á música non só é subir a un escenario e tocar, senón é chegar a unha entrevista e falar ante un micro e saber como facelo, ou que non sei se a primeira vez. E creo que nese sentido pois tamén é fundamental ese apoio da radio. Gracias extendidas de todo o equipo de música no claustro, porque a Radio Municipal de Tui é fundamental para o festival. E grazas extendidas por toda a poboación que escoitando a radio crecemos como persoas. Gracias. Bueno, moitísimas grazas, Samuel. Pablo, moitísimas grazas, Edu, moitísimas gracias por acompañarnos e nós continuamos. Antes o decía precisamente Pablo, aquel festival que a radio organizou e cando o Furacán Mitch, o sumarnos a causas solidarias dende a radio foi algo que ti sempre tuveches claro, apoiar todas esas campañas que levan a cabo distintos colectivos e como pode ser Sosto Miño Baixo Miño, temos unha mensaxe do seu presidente, José Quinteiro. Sí, tamén hai uns días recibimos a visita do San Xerome. Eles sintonizan a radio cada mañá e teñen tamén unha mensaxe para ti. O mesmo acontece coa Asociación Vontade, así que, se vos parece, imos a ver estas mensaxes. Son José Quinteiro e falo en nome da Asociación Asistencial Sostomiño Baixo Miño. Queremos sumarnos a esta homenaxe lembrando a colaboración de José Fon dentro dos nosos comezos. Agradecemos a súa boa disposición dentro do punto de vista laboral na radio de Tui e dentro do punto de vista persoal, pola súa humanidade. Grazas, José Fon. Agardámoste. José, gracias por a túa implicación con Sáenz. Gracias, Fon. Que pases unha feliz jubilación. Gracias por ayudarnos no San Xerome. Fon, muchas gracias por todo. Hola, Fon. Tengamos saludos desde el taller de artesanía. Que tengas una buena, feliz de jubilación. Muchas gracias, José. Pues somos unos solteros. Goza moito por a túa xubilación. ¿Con qué? Whisky. Disfruta y descansa. Gracias. Gracias por todo y disfruta mucho de tu jubilación. Gracias por ayudar a Sánchez. Boas tardes, José Fon. Felicidades polo teu traballo en Radio Tui todos estes anos. Foches un transmisor máis que válido para a información para toda a bisbarra do Baixo Miño. Gracias e disfruta do tempo libre que vas a ter agora. Somos vontade e queríamos que vinieras por aquí algún día para que nos contaras algún truco da radiodifusión. Vale, que seas feliz y bien puedes pasar por aquí por vontade cuando puedas. Seguimos con outro bloque. A radio foi tamén un deses altofalantes para as empresas e para o comercio local, dende a publicidade como difundindo as súas campañas de promoción da Asociación de Comerciantes, os seus produtos, os servizos, os galardóns que reciben o comercio, as empresas de Tui. A mensaxe chega agora de Telmo Paramos, un dos primeiros anunciantes que tivo a radio é de Iván Carral, que é presidente de ACI Tui. Teño que dicir que a aposta que fixen foi a mellor.
saliu moi ben, se me deu a conocer en todo o Baixo Miño, ainda máis na zona do condado tamén e tal, e para min foi primordial. E pois outros comercios que tamén viñeron facendo publicidade e todo, creo que tamén resultou bastante ben, satisfactorio para eles. Trataba tamén a radio de visibilizar as ofertas de que teñamos nós ou outros comerciantes cara para que o público se enterara un pouco, non? Moitas veces, pois, non eran o que un pensaba, había que cambiarla, non? Porque non todas as publicidades salían ben, pero bueno, naqueles tempos co meu negocio sí que salía porque me dieron a conocer que foi o máis importante, pois que viña a xente. Nada, José, que empezas a unha nova etapa, que a disfrutes, porque xa mereces, e simplemente a disfrutar. Moitas gracias a ti, isto non é unha despedida, sino hasta sempre, vale, José? Boas tardes, son Iván da Asociación de Comerciantes de Tui, en representación de todo o comercio local, pois estamos aquí para darlle, digamos, un saúdo bueno, ao largo de todo o percorrido de José en Radio Tui, que parece que foi onte cando empezou, pero bueno, que xa van 33 anos, que gracias por compartir con nós o talento que ten, a súa comunicación, é un exemplo a seguir, que foi unha das bandas sonoras das nosas mañás, durante todos estes anos, bueno, pois coa súa boa información, informativos matutinos, sempre cheo de enerxía, e con todas as noticias relevantes, ten moita capacidade de comunicación, ten unha audiencia moi fiel, e bueno, José para nós é a voz e a banda sonora das nosas mañáns. Por iso queremos agradecer de parte de todo o comercio local todo o seu apoio, bueno, que siga disfrutando da súa vida, que seguro que todo o que ven, sin dúbida, é bo para él. Tamén decir que, bueno, a súa empatía e o seu estilo amigable converteo nun compañeiro inesquecible, nunha persoa cunha voz característica e que comunica moi ben, e que todos estamos, gracias a él, pois donde estamos neste momento en canto á Radio Municipal de Tui. Hai máis, porque outro ámbito que non podíamos esquecer hoxe é o deporte. En Tui practícanse moitísimas modalidades deportivas, os éxitos dos nosos clubs e deportistas son impresionantes, o deporte que está sempre presente dende os Xogos Olímpicos ao deporte base. Xa te fixeron ofertas? No, para deporte ainda non, só me queda iso, pero bueno. Non o digas. Xa chegarán, no, sí. Xa me ofreceron ir a facer un curso de tiro con arco. Pois aí está. Claro. Sí, señor. Pois despois ves a explicarnos. Sí. Bueno, pois a mensaxe chega agora de o padeiro Enrique Míguez, do triatleta Gustavo Rodríguez e de Beatriz González de Agrudemán. Hola, José, buenas tardes. Bueno, ya sabes quién soy, ¿no? En nombre de los deportistas tudenses, pues bueno, como un poco representante de ellos, queremos agradecerte todos estos años que has estado al frente de esta casa, de tu casa, y también consideramos que nuestra casa, la Radio Municipal de Tui. Pero sobre todo hoy es tu día, hoy es nuestro homenaje a una persona que ha estado durante muchos años, 32 años nada menos, al frente de todos los días y pues bueno, viviendo nuestros triunfos y que nosotros queremos agradecerte todos estos años y queremos desearte que tu jubilación sea, pues eso, un mundo de pasión por todos los que nos quedamos aquí siguiendo el día a día. Te echaremos de menos, por supuesto, esa voz inconfundible que todos los días por la mañana nos despertaba, con ese café, con esa croissant, pero sobre todo con esa compañía. No sé, gracias en mi nombre y en nombre de los deportistas tudenses por tantos años de confianza en nosotros
Gracias por estar siempre ahí y gracias por el apoyo que nos has podido brindar. Por eso, te lo mereces. Que tengas, no sé, la jubilación ideal, la tienes que buscar. Igual que nosotros buscábamos nuestros triunfos, busca tu tiempo, busca tu bienestar. Te esperamos. Pues lo primero de todo, agradecerte, ¿no? Han sido muchos años acompañando a los logros del deporte tudense, ¿no? Esa voz de Radio Tui que siempre, la verdad que la tengo muy asociada, ¿no? De cuando llegaba a casa, siempre cuando estábamos entrenando fuera, cuando estábamos en las concentraciones, cuando sonaba ese despertador, ese radio despertador que ya donde irá, ¿no? Pues con tu voz era recordar que estábamos en casa y era como un poquito pues sentirse arropado, ¿no? Y la verdad que agradecer tantos años, ¿no? Acompañándonos, viéndonos crecer, acompañando cuando las cosas iban bien, cuando no iban tan bien, cuando los logros eran un poquito más ya desde un principio pues a nivel más local, incluso bueno, esos primeros años, ¿no? Incluso con la televisión, cuando salimos con el club de mountain bike, ¿no? que hacíamos aquí con nuestras familias, donde va. Y bueno, que vaya todo bien y agradecer esa gran labor que has hecho acompañándonos. Saludo. Moitísimas gracias, José, por todos estes anos dedicados ao deporte base tudense, tanto desde os clubs deportivos que fixeches que os nenos no deporte base se sentiran grandes héroes, os que moitos deles hoxe son deportistas de élite. Moitísimas gracias por poñerlle voz ao deporte escolar na agrupación deportiva, nas carreiras, en toda a competición escolar, que preguntemos donde preguntemos, os nenos de Tui saben onde está Radio Tui e ti que eres a súa voz no deporte. E, por suposto, non podemos esquecer a Lollada, a que durante todos estes anos lle puxeche vos, fixeche seco e fixeches que a nosa Lollada chegara a todos os domicilios. Gracias por todo o cariño, por todo o trato e por toda a dedicación os nenos do deporte de Tui. Gracias por todo, José. Quique Míguez dixo te esperamos, ¿no? Sí. Aí está, claro. Ide esperando. Ide esperando. Bueno, pero propostas esta noite non che faltan, no. Por si te aburres, como decía Manolo Martínez, e non te preocupes que hai propostas. Chimo. Dende logo que non. Nestes anos tes presentado uns cuantos temas musicais en primicia. Sí, hombre. Sí. Uns cuantos. Sí. Pois hoxe tamén. Porque hai uns días aquí na Radio Municipal de Tui soaba lo mismo. Sí. Bueno, antes do seu lanzamento oficial. Pois hoxe imos ter a oportunidade de escoitar en directo un tema que se vai presentar a mediados do vindeiro mes, do mes de novembro, en galego e como parte dun documental. Sabes de quen che falamos? Sí, claro, de Pois G-Face. presenta. De G-Face. Está connosco tamén. G-Face. ¿Dónde está? Cando queiras. Aí está. Inconfundible G-Face. con ese outfit que me encanta. Eu cando sea maior quero ser como a ti. Espera, porque temos que darlle aos nosos técnicos un minutiño. Se queres falar... Aí xa está, non sei. Sí, xa está. Se non sento-me aí, non pasa nada. Non, xa está, xa podes falar. Como estades? Que tal? Estou co corazón aquí, porque ademais recoñezo moita xente daqui que eu vivín en Tui 12 longos anos e hai moitas caras coñecidas por aquí. A parte de que un día xa especial, de que é o teu día, que non o considero unha despedida, considero unha forma bonita de homenaxear a unha persoa que leva tanto tempo adicándose á radio, amando a profesión e sen radio non habría música nin cancións. Como ben decías, eu sempre entrego as cancións, teño a manía de darlle en primicia sempre as cancións a Radio Tui, porque como é a radio da casa, eu antes de facer unha gira a nivel nacional e ir a todas as entrevistas, todos os medios cantos haxa, sempre vou a Radio Tui. De feito, unha semana antes chamalle o meu repre a José ou a Chimo, a quen sexa, e dilles, que tal se vamos pa semana que ven a presentar aí a canción que non saliu, sin que ninguén se entere? Sí, señor, e ademais eu
No teu caso, como en moitos outros, vimos como pouquinho en pouco te fuche facendo un oco no mundo da música e vades escoitar falar moito deste rapaz, xa veredes. Pois, como ben sabes que eu sempre che dou as exclusivas, hoxe vouche dar a última, que, bueno, non te vas librar de que che mande as cancións, inda que deixes a radio, que o sepas. Vou seguir mandando as cancións tanto ao equipo como a ti. Non te vas librar tan fácil. Pois vouche presentar unha exclusiva en galego. Moi ben. Isto é algo moi importante para min porque, bueno, unha canción que se chama Miña Rianxeira, que lle adico a miña avoa, que gustaríame que estivera entre estas butacas todas, pero, bueno, non pode estar. Forma parte dun documusical en galego, que é a primeira aventura que vou facer en galego, que ben vos sabedes, que son 5 cancións en galego, ademais gravadas en Tomiño, que é onde vivo, porque, bueno, pasei por Tui, pero criaime en Gondomar, en Salvaterra, son de moitos lados, pero Tui, sen dúbida, está no meu corazón, e como hoxe era un día tan especial, tiña que traer algo que estivera ao nivel deste evento, de vos, e sobre todo de José. Así que, bueno, isto chámase Miña Rianxeira, e espero que vos encante. Déjame que crea que só nos separa a marea, que estás aquí comigo ainda que non sexa como quixera. Déjame que crea que eres ti a que me revela que en algún lugar do mundo vas pola area. Miña rianxeira, ai galela, non te esquezo, iso non sei como facelo, e váleme de nada, pero ainda váleme menos lembrarte cada día, ainda que te bote de menos. Déixame creer. Déixame creer que estás preto por unha vez. Déixame creer que estás aínda que non estés. Déixame creer que estás preto por unha vez. Déixame creer, miña rianxeira, só por unha vez. Só por unha vez. Guapa. Por unha vez, déixame ser cativo, ven pra meu lado, ainda son aquel neno. Boto en falta os teus agarimos que me acougaban cando tiña medo. Como se supera, non sei, diso non fala a lei. Ninguén me dixo como. Nunca digo que te lembrei, pra min se sendo todo. Déixame creer que estás preto por unha vez. Déixame creer que estás aínda que non estés. Déixame creer que estás preto por unha vez. Déixame creer, miña rianxeira, só por unha vez. Déixame que crea que só nos separa a marea, que
que estás aquí conmigo, ainda que non sexa como quixera. Déixame creer, déixame creer, déixame creer, por unha vez, por unha vez. Déixame creer, déixame creer, miña rianxeira. Só por unha vez. Moitísimas grazas, de corazón. Bueno, impresionante. En estrea exclusiva no mundo mundial aquí neste programa tan especial da Radio Municipal de Tui. Moitísimas gracias. Antes de marchar, grazas a vos de novo por ser así, José. Como ben che dixen antes, non te vas librar aínda que te jubiles de que che mandas cancións. E quero pedir tamén, bueno, un forte aplauso para Mateos Estelo, que... E agora sí que sí, voume sentar con vos, que vamos a seguir disfrutando da noite. Grazas, de verdade, grazas. A pel de Kika. Sí. Madre mía. Qué voz, qué voz. Increíble, qué voz increíble. Maravillosa. Bueno, na radio estamos os técnicos, os locutores, os entrevistados, os colaboradores, pero hai unha peza fundamental sen a cal o noso traballo non tería sentido. Sabes? Os que están do outro lado. Claro, pero hoxe ademais teñen micro. Bueno. Non xo contáramos? No. Non, pois sí. Durante todos estes anos, eu xo decía outro día na radio, no programa do luns, entraches na casa, no coche, no traballo, axudaches a cociñar, a facer contas, bueno, a facer un pouquiño de todo. E de todas esas persoas que cada mañá nestes anos te escoitaban, temos unha pequena representación tamén, e lles imos a dar o micro para que como ointes teus te dean unha mensaxe. En primeiro lugar, bueno, non sei quen dos dous, si, Hortensia Rodríguez, que ten unha mensaxe para ti, Hortensia. Boa noite. Hola, José, boas noites. Boas Pois noites. mira, durante 30 anos eu sempre abrín a miña floristería. Emocionoume. Escoita. Se escoita, se escoita. Emocionábame moito, porque a veces, ao principio, iba a levar ramos. Acórdome que unha vez cheguei a Porriño a unha fábrica de pedra e tiñan a radio a todo volumen. E dixen, ai, pero Radio Tui chega aquí tamén. Estou te falando dai 20 e tantos anos. Claro, nos escoitamos Radio Tui todos os días. Entonces, a mí me sentía, bueno, orgullosísima. E despois decirte que, bueno, eu abro a tenda, o primeiro que fago é poñer Radio Tui, vou no coche conducindo Radio Tui, e vamos, escoitote polas mañáns, dando os bons días, que vamos, que eres un máis da familia xa en todas as casas e empresas. Moitas gracias por estar aí, eso, moi agradecida. No, gracias a vos. Gracias, Hortensia. E a carón de Hortensia temos a Diego Estevez, que tamén ten unha mensaxe para ti, Diego, boa noite. Hola, José, buenas noches. O meu alter ego, ese é o meu alter ego. Xubilado. Buenas noches. Bueno, José, qué decir que... Gracias. Qué decir que no te hayan dicho hasta ahora. Lo único que, bueno, agradecerte todos estos años de compañía, porque de mis primeros recuerdos es sintonizar Teletui con aquellas televisiones que había que buscar la sintonía ahí con una agujita. Y bueno, nada, agradecerte todos estos años de compañía y se te va a echar mucho de menos. Y nada, gracias de verdad y gracias por ser la persona más humilde que he escuchado en mi vida. Gracias, de verdad. Gracias. Está doctora aí. Doctora, moitas gracias. Despois tes a oportunidade de saudalos ao rematar. Vale. Xa prometemos que queda pouco. Sí, eso. Sí.
Era iso, non? O que ibas a decir, seguro. Vamos. E agora é o momento de confesarche unha cousa. A radio que ven no cartel e que ves no cartel non é da biblioteca, nin foi ao Zar. É a mesma radio que acendeu Uxía ao comezo deste programa especial. É unha radio familiar. Grazas, Irene, pola túa complicidade. Abotabas no menos da casa, non? Bueno, pois a familia, as familias, as nosas familias son, dende logo, tamén unha parte moi importante da Radio Municipal de Tui. A mensaxe máis especial deixámola agora para o final. No, por favor. Ola. Bueno, non sei como de contento ou non contento estarás de verme aquí, pero é que tiña que atopar un xeito de meterme e de estar ali convosco hoxe. Non quero falar moito e non vou dicir moito máis, ademais de que espero que saibades que vaya onde vaya, todo o mundo vai coñecer o nome de Radio Tui e todo o mundo sabe xa que meu pai é unha microcelebridade, porque é unha cousa que eu teño que presumir sí ou sí. Tamén gustaríame dicir que non son filla única, que teño evidentemente unha irmá maravillosa, que do mesmo xeito que eu marchei da casa ten agora que volar soa, que é a radio, e da que estou tamén moi orgullosa, e que tamén puiden ver medrar. E quizáis non é o momento, e quizáis non é o sitio para falar do que pasa na casa, pero que verídicamente se ti fas tanto, papá, por sacar adiante este proxecto, e se ti facías cousas maravillosas de portas para fora, eran doblemente maravillosas de portas para dentro, porque podo dicir con toda a honestidade do mundo que para min creouse un lugar ao que sempre vou querer volver, e creouse un lugar seguro no que me sinto arropada e querida, e dentro do cal se inclúen pois as salas deste edificio, ese locutorio e ese despacho. En fin, non quero poñerme moi emotiva, pero sí que quero dicir que estou increíblemente orgullosa de todo, de vos, de poder asistir e poder ser parte de todo o que é a radio, todo o que vai ser a radio a partir de agora tamén, e que sei evidentemente que eu non tería sido a mesma persoa se non houvese asistido a todo isto, se ademais ti non houvese tido tantísima paciencia comigo como para chegar de traballar e sentarte comigo a ler unha retaila interminable de historias de Chino e Druida e dos animais da granxa das que non me vou poder cansar nunca e que seguirei querendo escoitar. Non quero expandirme, non quero seguir. Papá vas a ser sempre a persoa que máis admire, a persoa que máis queira impresionar, e iso non vai a cambiar nunca. E nada, quero vos moito. Chao. Estivemos a punto de comprar un billete dende Londres a Tui para esta noite, pero os horarios non nos cuadraban ben. Está Rafa o concelleiro por aí? Que me dixo que iba a traer un palé de clines hoxe. Falta vacía. Que traidores. Irene, que traidora. No, Irene non sabía nada. ¿No? No. Ah, bueno, entón te perdono. E a radio era radio. A radio era radio. Era radio. Claro. Esa era a radio que escoitaba a miña nai. Na que me escoitaba a miña nai. E eu decía, que raro que escolleras unha foto igual que a que tiñamos na casa. Que raro. E Gus decía, no, foi unha radio azar que atopamos en internet. Esa é a radio. Sí, sí. E eu teño que decir que non me estento, que queredes acabar e é hora de acabar xa. Pero cando moitas veces, cando estamos facendo radio, cada un se imagina unha cousa. E eu moitas veces me imaginei que na radio que estaba sonando era nesa. Pois te vou decir unha cousa, porque desde aquí atrás non o ves, pero esa radio que está aí enriba é esa radio. Como tiñas que estar detrás non podías ver o comezo, pero o programa comezou con Uxía, que é unha das túas ointes máis novas, acendendo a radio para que comezara o día a día. Anda. Pois que ben. Bueno, isto non acaba aquí, porque aínda temos máis música, non? Pero outra sorpresa
eu creo que o temos, sí, xa, debe de estar por aquí xa. Éramos veciños en Río Muiños. Canta. O entrevistamos, eu creo que as primeiras veces cando aínda estudiaba en Salamanca. Perdón polo non? técnico. É que tamén tiña que estar. Sí. Encerronas. Te agradezo moitísimo porque sei que para ti salir da tua zona de confort e facer estas cousas sempre é un esforzo grande, polo tanto agradecete moitísimo. Total, además estou bastante oxidado, o sea que... Bueno. Pero merece a pena. Nada, eu quero darche as grazas como amigo, como oráculo, que sempre foches, que nada, tío, que eres unha persoa fundamental non só no persoal, sino de a túa capacidade de catalizar pues cosas boas de cara ao povo, no? Sempre animando, sempre dando como o pulso a xente que queríamos comenzar cousas así valientes e sempre eras como un acicate para nós. Nos con o proxecto de Playdoc sempre estiveches ali, lembrome as primeiras veces que te decíamos que tiñas que facer hasta de maestro de ceremonias, no? Pero, insisto, te marchas pero non te marchas, o sea, quero decir que te precisamos cerca, creo que como tú te quere ben cerca porque creo que fai falta xente como ti. E nada, vou a improvisar algo, falabas da vida e vou a facer como unha especie de cover absurdo e espero que sexades clementes con o que escoitedes, vale? Va para ti. Un clásico. Well, that's life. That's what all the people say. Going up in April, shut down in May. I know I'm gonna change that tune. Yes, I will. Well, I'm back on top in June. That's life. That's life. That's life, and I can't deny it. I thought of quit, but my heart won't buy it. I know I'm gonna change that tune. Well, I'm back on top. Well, I'm back on top in June. I've been a puppet, a poet, a pirate, a poet, a pawn and a king. I've been in and out, and over and out. And I know one thing. Each time I found myself flat on the face, I heat myself up and get back in the race. That's life, yeah, that's life. That's life and I can't deny it. I thought about quit, but my heart won't buy it. I know I'm gonna change that tune, yes I will. 'Cause I'm going back in June. I've been a puppet, a poet, a pirate, a poet, a pawn and a king. I've been in and out and over and out. But I know one thing. Each time I found myself flat on the face, I heat myself up and get back in the race. Oh, that's life, that's life, that's life, and I can't deny it. I thought about quit, but my heart won't buy it. I know I'm gonna change that tune. Will I get back on top? Will I get back on top in June? Yes, I get back on top in June. That's life, that's life, that's life, that's life. Fue hermoso tu viaje, el que hoy nos trae aquí, que tú no hiciste solo, estábamos ahí. Fue hermoso tu viaje, José, ¿a que sí? Fue hermoso, palabra
palabras y sonidos que quieren resistir, frecuencias en el aire que vuelan hasta aquí. Fue hermoso tu viaje, ¿a que sí? Fue hermoso tu viaje. Fue hermoso tu viaje, José, ¿a que sí? Fue hermoso tu viaje, José. Always look at the bright side of life. Hey, always look at the bright side of life. Gracias, José. No te vayas muy lejos. Bueno, moitísimas gracias a Anxo tamén por estar hoxe aquí, porque tiña que estar, dende logo, maravilloso. Bueno, chegamos casi á recta final. Case a recta final, e hoxe, ademais destes aplausos... A ver, que eu non aplausos... dou pa moito máis xa, Queda pouco máis, de verdade que sí. E ademais destes aplausos, e dos que quedan, do cariño, do noso recoñecemento, queríamos tamén facerche entrega dun agasallo. máis agasallo que este. Que agora tería que ir vindo. Máis agasallo que este. Perdimos para o agasallo. para que podas levarcho a casa. Claro. Se chega, cando chegue, pois xa... Bueno, mentras chega, podo decir algo? Sí. Despois te damos oportunidade ao final. Sí, teño turno... Te vamos a deixar falar. Teño turno de palabra final. De réplica. Aquí está. Pablo. Pablo. É para que leves para casa, Pablo. Así, espera, pero de pé, ¿no? Sí, mellor. Bueno, como locutor tampouco está de máis que o reciba sentado. Igual vos agradecen un paso adiante pola luz, verdade, Pablo? Aí. Bueno, para os que nos están escoitando pola radio, fixemos entrega dun agasallo que está agora desempaquetando. Está facendo un unboxing. Exacto. Está rompendo papel. Pouco. Claro. Escoitan o papel. Que tamén queda na radio, eso tamén. Aí. Ten cuidado, pero que pero ademais ben empaquetado. Ahora? Aí se lle botamos unha man, ben super ben empaquetado. Outro para que sexa aquí. máis sorpresa. Pablo, xusto. Estamos xa na recta final, nos queda moi pouquiño, pero agardo que estean disfrutando o programa e agora sí vamos a poder ver ese agasallo. Eu non me atrevo a describirlo, pero bueno, é un cadro do locutorio da radio con José, con dúas persoas convidadas. É unha obra feita para hoxe por Irene Silva, a quen tamén lle agradecemos moito, bueno, que captara aí a idea deste agasallo, porque a radio sempre vai contigo. Hoxe queremos, ademais deste agasallo, de todas esas gracias que che foron dando, que che fomos dando ao longo do programa, queremos dar as grazas tamén, bueno, en primeiro lugar, Irene, pola túa complicidade, porque tú tamén eres parte desta radio, bueno, porque sen ti isto non sería posible, aínda que non sabía nada, non é que non te contase, é que só sabía que tiñas que estar aquí ás 8 da tarde, de verdade. E, bueno, o da radio, claro. Grazas, por suposto, ao Concello de Tui, Enrique, a Sonsoles, por facer posible que hoxe este programa tamén o poidamos levar adiante neste maravilloso teatro. Grazas ao Conservatorio por estar hoxe aquí tamén. Moitas grazas a Samuel, que ademais, bueno, non sei onde está Samuel, a Samuel, por tamén a túa
aportación neste programa. Moitísimas grazas a G-Face tamén, que o temos por aí, por suposto, a Ángel, por pechar estas actuacións musicais. Grazas a todas as persoas que vimos con esas mensaxes. Tivemos que escoller unha representación moi pequena porque senón estaríamos aquí ata pasado mañán seguramente. Bueno, ninguén o dubidou e enseguida, bueno, pois se animaron a deixar tamén esa mensaxe. Eles tentamos que foran a representación de todas esas persoas que hoxe seguramente querían ter deixado aquí unha mensaxe. Dende logo, grazas ao persoal do teatro, a Melchor, a Gustavo Atanes, a Juan. Dende luego, bueno, o responsable do cable do micro blanco, a Manuel de Cerezo, de Automatismos Cerezo, porque... bueno, ademais do cable, fixo unha aportación inmensa técnicamente para que isto puidera ser posible, porque un programa en directo de radio, dende o teatro, e, bueno, cunha complexidade técnica xa poden ver que é moi complicada. Grazas tamén a Carlos Hermida, non sei se anda por aí. Grazas a Raquel Diz, que está por aí coas cámaras. Moitísimas grazas a Miguel Garrido, que tamén o temos por aí coas cámaras. A Pablo Núñez, que está aquí deixando constancia fotográfica de todo este evento. Grazas a Aldo Tartaglioni, que o temos por aquí detrás tamén, que está en prácticas na radio. Grazas a María Rodríguez por este diseño do cartel do evento especial. E todo isto, ademais, non sería posible sen Miguel Alfaya, sen Gaspar García, que o temos tamén aquí en riba do escenario, sen Diego Fernández. ¿Dónde está? Bueno, dende o minuto menos 10 estaban aí. Non levantaban. Gracias a Gus Abreu, impresionante. Grazas a Pablo Comesaña, que vou a decir de Pablo. Grazas a Chimo Cabreira e a Andrea por ser hoxe os nosos compañeiros de mesa. Grazas, por suposto, a Javier Martínez, que hoxe, se o poidemos ver, habitualmente está no outro lado da peceira, o noso técnico da radio, e técnico tamén deste programa, que argallaron, bueno, pois entre todos, que todo isto fora posible, que técnicamente, digo, non era doado, era todo un reto, e creo que, bueno, seguimos bastante ben. Chimo, deixote o micro. Non me vou estender, non podo aportar nada máis do que aquí se aportou durante esta tarde, imposible. Só agradecerche que fai 25 anos me chamaras, colaborador durante 25 anos, bodas de prata con esta emisora, son interrompidas por unha baixa, por un accidente de tráfico. Antes decía por aí Javier González que o venres pola noite ás 10 non podes, porque eu de 9:30 a 11 teño pide pista, o sea que esa franxa non a podes utilizar, busca outra. Grazas por o legado que deixas en moitas persoas, pero eu falo evidentemente das miñas compañeras, de Betty e de Andrea, Javier Martínez, é un legado fantástico. E, bueno, como decía Ángel, en realidade, bueno, nos queremos que sigas por aí, pululando como sombra. Que disfrutes todo o que vas a facer, que tes un montón de cousas que facer, batería incluída, e que, bueno, a radio tampouco a deixas, simplemente cambias de lago. Grazas, José, longa vida. Gracias a ti, Chipo. Andrea. Ahora que deste lío te menteche ti sola, o sea que... Sempre está aí a broma, pero vou a facelo. Sí, vou a facelo. Teño que dicir sobre todo 3 cousas. Pero vou comezar con algunhas das verbas que hoxe se están demostrando neste teatro, neste recoñecemento, que son cariño, respeto, admiración, agradecemento. Todas elas fago as miñas tamén, a título persoal, porque todas saen tamén de min. Dicíao estes días, eu non coñecín un tui sen a radio municipal. Cando eu nacín, este medio xa tiña 6 anos. Non coñezo un coche sen a túa voz, un comercio, un acto sen un icónico RMT, un dial que non dixera 107.4 e tantas cousas máis. José Font é a voz da miña infancia, estou segura que da de moitas persoas máis,
desas cabalgatas de reis, porque teño que dicilo, José, esas cabalgatas narradas con cariño, sobre todo con compromiso. Esa frase, Melchor está cruzando xa a ponte internacional. Se isto non é paixón e dedicación, ano tras ano, non sei que é. Non sei se sabedes que José quería marchar de puntillas, en silencio. Sabedes que lle fixemos caso en todo o que nos pediu, pero estamos convencidos, e falo por todos os que colaboramos en que isto fose posible, de que cando este subidón, estes nervios baixen, vai estar orgulloso e feliz, e iso é o importante. Só me queda darche as grazas por abrir as portas da túa casa a tantísima xente e por facerme ver que a miña voz tamén é radiofónica. Claro que sí. Nos damos a espalda, queres? É que a broma está conmigo, pero... A ver... Vou non conseguir. Betty, agora mente. Agora mente. Bueno, eu creo que a palabra grazas se queda curta. Eu cheguei a Tui no verán de 1992. Eu viña a facer un curso, non se crean. E ademais, eu quería facer o curso de vídeo, imagínense. Pero entrei no de radio. E aí, pois levo 32 anos aquí. Dende logo, a Radio Municipal de Tui cambiou a miña vida. Ti cambiaches a miña vida porque, bueno, confiaches. Con aquel río que nos leva, eu asumía 2 horas e media de radio sen experiencia radiofónica ninguna e confiaches. E, bueno, quero dar as grazas porque, dende logo, todos estes son uns anos maravillosos. Grazas por soñar este proxecto, por facelo realidade e, sobre todo, bueno, por deixarnos compartilo contigo e que hoxe sexa o que, grazas a ti, é a Radio Municipal de Tui. Soubeches facer equipo, lograr complicidade, compromiso, dende logo, o cariño de moitas e moitas persoas, de todos os que estivemos a este lado do equipo, pero tamén o dixeron aquí, de todos os que están ao outro lado das ondas. E, bueno, creo que ver o teatro como está hoxe é unha mostra máis que, dende logo, un exemplo magnífico. Grazas en mayúsculas, xo decía outro día, a ver se consigo acabar a frase, por facer as cousas doadas, por todos estes anos de confianza, de complicidade, de templanza. Dende logo, por facer escola, grazas. Esta é a túa casa, é a túa radio, e, bueno, vou a coller as palabras de Mar. A radio ten que andar sola, pero, bueno, Mar o decía, tengo unha irmá, isto é grazas a ti. Moitas grazas. Vai pensando no programa de radio. Despois de facer remo, tiro con arco e batería. Bueno, que podo decir? Gracias, se queda moi pequeniño. O gran maestro da radio en España, que Iñaki Gabilondo, outro día decía, entre a radio e os ointes se crea un vínculo que non ten nome, porque é moito máis que cariño, moito máis que complicidade. Se crea unha relación intensa que fai que moitas veces, cando nos escoitades, os que falamos na radio, nos escoitades como se nos coñeceras de toda a vida, como se estuéramos ao vosso lado ou fóramos da vosa familia. E ese vínculo é maravilloso, porque te atopa xente pola rúa que te saúda como se te coñecera, e ti, eu ademais co despistado que son, non coñeces a quen te está saudando, pero te fala como se te coñecera, porque el te escoita cada día, cada mañá te escoita, e se crea ese vínculo apaixoante. Hai un error en todo este plantexamento, en todo este agradecemento. Eu agradezo moito todo as palabras que recibí, pero nada sería posible sin o equipo. A radio é a mellor demostración que para que funcione algo ten que funcionar un equipo, ten que haber persoas. Eu solo non fuera nunca feito Radio Tui. Aquí están
uns magníficos profesionais que se van a encargar agora da radio e que o van a facer igual non, mellor que o que fixen eu. E do resto, agradecemento eterno. Teño varias paixóns na miña vida, a miña familia, a radio e Tui. Tui, ese Tui que a veces os propios tudenses nos empeñamos en maltratar. Bueno, pois temos que cuidar entre todos daquilo que nos fai sentir orgullosos. Temos que cuidar de Tui. Na miña experiencia profesional, sempre desde a radio, procurei utilizar sempre un tono positivo sobre Tui. A radio e a comunicación se pode facer en modo positivo ou negativo, criticando, ou se pode facer aportando. Eu elexín sempre aportar. Porque cando escoito esa maldita frase que odio tanto, e hai alguén por aquí que me coñece moito, que non pode ser porque Tui está muerto, non? E eu sempre penso, bueno, te imaginas que alguén te invitara a túa casa e te dixe, ora, ven a miña casa, que está morta, pero ven, non irías, non? Unha casa que está morta. Entón, a xente, cando andamos esa mensaxe, a xente que nos escoita de fora, que lle estamos dicindo? Non? Pois todo o contrario, temos que dicir, Tui é un sitio maravilloso, está vivo, ten uns deportistas de élite que non hai outro pobo igual en toda España, ten unha programación cultural e unha xente facendo cultura como non hai en ningún outro sitio, ten un comercio tan vivo que, fíxense, ten unha cousa rarísima, Tui está morto e non hai aparcamento. Sí. Se Tui estuviera morto, as ruas estarían vacías, aparcaríamos facilmente, non? Digo eu. Bueno, pois esa mensaxe en positivo é a que eu sempre intentei transmitir. Sempre animei a todo mundo que viña cun proxecto que o fixera. Sempre fui un pouco mala persona e lle puxe algún problema para ver se o superaba. Se o superaba que realmente quería facer o programa. Se se rendía a primeira é que non quería facer o programa. Gracias, Betty, compañeira, cómplice. Gracias, Andrea, futuro, unha grandísima profesional. Chimo, Javier. Gracias, ya está, gracias. Con este grazas pechamos. Moitísimas grazas, José, de verdade. A vos. E de corazón. O programa de radio xa falaremos do horario ás 11 cando acabe Chimo. Moitísimas grazas a todos por acompañarnos, porque viñan Esta xente non sabrá algo que eu non sei, non? Quero dicir, me vai pasar algo malo e entón é unha homenaxe casi póstuma, non? Non, é un recoñecemento, a palabra homenaxe non, era un recoñecemento. Un momento pensei, a ver se eles saben algo que eu non sei. Non sabían o mismo que a ti. Realmente o pasache tan mal como pensabas? No, o pasei moito mellor do que pensaba. Foi ben. E salvo este quiebro final e o da miña filla que unha coiterada trapeira, o resto ben, o pasei ben. Oye, que o de que pensamos o de Londres, Pablo, damos fe? A que sí? Pois menos mal que non o fixeche despois, entón si que isto acababa fatal. Bueno, moitísimas grazas por acompañarnos. E sigan escoitando Radio Tui, por Dios, sempre. Por suposto. Despedimos aquí o programa de radio e nos agora nos quedamos facendo fotos de familia. Moitas grazas. Hoy puede ser un gran día, plantéatelo así. Aprovechar lo que pase de largo depende en parte de ti. Dale el día libre de experiencia para comenzar y recíbelo como si fuera fiesta de guardar. No consientas que se esfume, asómate y consume la vida a granel. Hoy puede ser un gran día, duro con él. Hoy puede ser un gran día donde todo está por descubrir, si lo empleas como el último que te toca vivir. Saca de paseo a tus instintos y ventílalos al sol, y no dosifiques los placeres si puedes derróchalo.
Si la rutina te aplasta, dile que ya basta de mediocridad. Hoy puede ser un gran día, date una oportunidad. Hoy puede ser un gran día imposible de recuperar. Un ejemplar único, no lo dejes escapar. Que todo cuanto te rodea lo han puesto para ti.